pode votarse a proposta da alcaldía con respecto a cada unha delas, que se diría, o diría él, por exemplo, a proposta da alcaldía é Bueno, pues con respecto ao do PP. Non, se vota, non foron editados. foron a dictamen e tal. Se editamen, se vota editamen. Vale, pois se vota dictamen da comisión. En contra, e logo, en todo caso, por lo tanto, queda aprobado o orzamento definitivamente. Sí, de acordo coa proposta presentada pola presidencia. Xa o Bueno, digo, vale. Bos días, da comezo o pleno ordinario da Corporación. Do 27 de 1 de 2017. Primeiro punto da orde do día, aprobación da ata da sesión anterior, aprobación dos borradores das atas da sesión do 18... Un momentiño. creo que sí que había. Aprobación dos borradores das atas das sesións ordinarias do 19 de 12 de 2016 e extraordinaria do 23 de 12 de 2016. Algúna intervención? Se non hai intervencións, danse por aprobadas e pasamos á parte resolutiva. Punto 2. Orzamento xeral do Concello para 2017, resolución das reclamacións presentadas e aprobación definitiva. O señor secretario ten a palabra. Bos días. A Comisión de Economía e Facenda, na súa sesión deste mes, ditaminou cada unha das emendas ou reclamacións presentadas por separado, todas desfavorablemente. A primeira do Partido Popular, ou do Grupo Principal do Partido Popular, cos votos en contra do Grupo do BNG, abstencións do PSDG, PSOE, Marea Pontevedra e Mixto Ciudadanos, e a favor do propio PP, respecto a presentada polo Sindicato Comisións Obreras por os votos en contra do Grupo do BNG e as abstencións dos restantes grupos, e polo que atinxe a delegación da Asociación Animalista Libera, cos votos en contra, estou referíndome ás propias alegacións ou reclamacións do Grupo de BNG, do PP e do PSDG-PSOE, e as abstencións dos restantes, se dice, de Marea Pontevedra e do Mixto Ciudadanos. Por lo tanto, o resultado do ditame foi desfavorable ás reclamacións presentadas e favorable á proposta de acordo que se someteu ao mesmo. Moitas grazas, señor secretario. Señor González Carballo, ten a palabra. Moitas gracias. Bos días a todos. En todo caso, este asunto xa veu a este pleno o día 23 de decembro e do que hoxe se trata é de atender ou rexeitar as reclamacións presentadas. Como todos vostedes saben, se presentaron 3 reclamacións ou alegacións por parte da Asociación Animalista Libera, polo Sindicato Comisiones Obreras e polo Grupo Municipal do Partido Popular. En todo caso, tamén dicir que os motivos ou as causas polas que se pode recurrir un orzamento pois veñen tasadas. En concreto son ou por non axustarse a súa elaboración e aprobación aos trámites establecidos na Lei de Facendas Locais, ou por omitir o crédito necesario para o cumprimento das obrigas, ou ser manifestamente insuficiente os ingresos en relación cos gastos orzamentados. Ben, con relación ás 3, o que informan os diferentes técnicos municipais, que foron informadas por Secretaría de Intervención e tamén polo Servicio de Persoal, en concreto a Asociación Animalista Libera, pois o que dice o informe de intervención é que non se axusta ás causas tasadas, ao igual que en parte de reclamación do Sindicato Comisiones Obreras, e, en todo caso, con relación a outra parte deste mesmo sindicato, si estuvo na sede electrónica do Concello a exposición do orzamento e si houbo negociación.
E, por último, con relación a que presentou o Grupo Municipal do Partido Popular, o informe do secretario pois estima que hai que inadmitila por formularse por un grupo municipal que carece de legitimación. Por outro lado, tamén por versar sobre a correcta aplicación do artigo 197 bis e non sobre o texto refundido de facendas locais e, para maior abastamento, indica que tamén procede a súa desestimación polas razóns apuntadas no informe que está feito o efecto. En consecuencia, se acorda inadmitir a estas alegacións, agás a alegación primeira do Sindicato de Comisiones Obreras que se acorda desestimar. E, en consecuencia, nos termos aprobados no pleno do 23 de decembro, quedaría aprobado o Orzamento Xeral do Concello. Moitas grazas. Grazas, señor González Carballo. A palabra, señor Agustín Fernández, ten pedido a palabra. No, señor Rei Núñez. Ten a palabra. Ben, bo día a todos. Moi brevemente, a estas alturas descoñecemos como imos votar os orzamentos do ano 18 e do ano 19 que quedan por diante. En todo caso, si temos unha posición fixada como Grupo Municipal de Marea Pontevedra respecto do orzamento xeral do ano 2017. Nas alegacións presentadas, algunhas delas examinadas con atención e con interese por nós, non vemos motivo para cambiar o noso sentido de voto. En ese sentido, pois, imos manter a abstención a nosa abstención do día 23 de decembro. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei Núñez. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Bueno, como xa dixo o voceiro do Goberno, este tema xa se discutiu, xa se debatiu suficientemente. Nós queremos que se dea por reflexada a nosa postura, que xa está clara dende o último pleno, e, en todo caso, nos entendemos co que se vai a votar hoxe aquí por separado e cada unha das alegacións presentadas. Nada máis. Gracias, señor presidente. Moi bons días. Bueno, nos está claro, en primeiro lugar, en canto a posicionamento de Marea, está claro que parece que non chegaron instruccións novas desde Santiago de Compostela e, polo tanto, van manter o seu apoio a estas contas. Supoño que logo non serán capaces de rebatilas ao largo do ano, posto que contan co seu apoio. Nos, pola nosa banda, imos votar en contra deste orzamento, porque non o compartimos en canto ao seu contido, pero, sobre todo, señor Fernández Lores, porque vostede non seguiu o cauce adecuado para aprobar o orzamento. Usted, no pleno de decembro, negou a este grupo municipal un dereito fundamental, a base da política, que é o dereito a que se voten as emendas, as propostas que formulamos no noso lexítimo dereito. Por eso, todo o recorrido deste orzamento, para nós, está viciado de entón, porque vostede non aceptou as reglas democráticas e vostede apelou a falsas excusas, tales como dicir que existía unha situación de bloqueo que creo que a vista está que non houbo en ningún momento unha situación de bloqueo porque o orzamento nunca foi rexeitado neste pleno. E convocou o pleno para esa premisa falsa, por eso nos impugnamos esa convocatoria. E agora aprobou, por suposto, os orzamentos aprobounos na aprobación inicial no mes de decembro, gracias ás mareas de Podemos, non porque primara a situación de Pontevedra nin os intereses dos veciños de Pontevedra, senón porque o que primaba era garantir o mantemento e a estabilidade do Goberno Municipal de Santiago. E se vostede deixa Pontevedra como moeda de cambio para apuntalar outros alcaldes, pois alá vostede, señor Fernández Lores, alá vostede na súa rendición ante as mareas de Podemos, pero iso non ten por que obligarlle, en todo caso, a incumplir o procedimento. A conclusión, señor Fernández Lores, é que ao final vostede negou, vostede imposibilitou exercer a oposición un dereito básico, que é presentar e votar as emendas, as súas propostas. Vostede o que fixo foi poñer unha mordaza, saltando o seu procedimento, para que non se puideran votar as propostas de representantes dos veciños de Pontevedra. Isto non é propio dun político, señor Fernández Lores, sino que é máis ben propio de dictadores, que é o que estaba facendo vostede con este orzamento.
Cando vostede nega aos grupos da oposición presentar e votar emendas, está pisoteando a todos os veciños de Pontevedra a que nos representamos, negándolles, polo tanto, o dereito a expresar e a incluir no orzamento as súas demandas para Pontevedra. E, por outra banda, pois, nos, xa lle digo agora, xa anunciamos hai uns días, pero xa ratificamos que non nos podemos quedar así, ten vostede que entendelo, non é por nós, que xa lle damos por irrecuperables, senón polos veciños de Pontevedra a quenes representamos e a quen vostede despreciou. E por eso vostede nos obliga a impugnar este orzamento, algo que perfectamente podería ter evitado se dera marcha atrás e someter a votación as nosas enmendas. Non vexo que problema hai. Se vostede ten un acordo coas mareas, non vexo que problema hai en que vostede faga as cousas ben e vaya polo libro. O ano pasado, señora Fernández Lores, vostede aprobou o orzamento aproveitándose dunha circunstancia de que un concelleiro desta bancada estaba sendo intervido quirúrxicamente. Logo apelou a que eso podíanlle cambiar a cita. Pois mire, eso será no BNG. Os nosos concelleiros, se chaman para unha cita do Servicio Público de Saúde, pois terá que acudir a esa cita dunha intervención quirúrxica. Non sei vostedes se están acostumbrados a outro tipo de tesemaneses na sanidade, pero nós, desde logo, non. E vostede se aproveitou desa circunstancia, o cual o reflexa bastante, e este ano o fai simplemente pois saltándose o procedimento. Nos preguntamos que nos vai esperar o ano que ven. E máis, me pregunto, vostede cando traiga aquí modificacións do presupuesto ao largo deste ano, que as traerá, estou seguro, as traerá, se non ten maioría para aprobalas, que vai facer? Vai apelar tamén a que non pode cumprir o seu orzamento? Que vai ocurrir? Vamos votar a maioría en contra e vostede vai nos dar por aprobado igual a modificación de crédito. Iso que vai ocurrir? Porque con esa teoría pode facelo. Por iso nós imos impugnar este orzamento porque non podemos deixar que se sente este precedente. Está, por tanto, señor Fernández Lores, vostede a tempo de ratificar, así que lle solicito, insto que se retire este asunto da orde do día, pense ben o que ten feito, retroceda o expediente, tramite correctamente, non vai ter ningún problema porque ten o apoio desde Santiago de Compostela das Mareas de Podemos e vai non poder aprobar, pero aprobeo de forma correcta. Por lo tanto, insistimos e lle solicitamos que deixe o asunto sobre a mesa. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Se non hai máis intervencións, señor González Carballo. Nada, só dúas cuestións, non? Quer dizer, o discurso do señor Moreira xa é o do ano pasado, entón non lo repito outra vez aquí, pois mire, tapelín receso, non? En segundo lugar, claro, vostedes din unha cousa e xusto fan a contraria, porque fartáronse de facer declaracións de que é mellor un bo orzamento que non ter orzamento, é mellor un bo orzamento que non ter orzamento. Repito, é mellor ter un mal orzamento que non telo, e resulta que o que anuncian é recurrirlo. Por tanto, o que non queren é orzamento. Por tanto, aclárense e digan o que fan ou fagan o que digan, pero aclárense un pouquiño. Moitas grazas, señor González Carballo. Sometemos, entón, a votación as tres reclamacións aos orzamentos. Empezamos pola primeira. Sí, lee tú. O sea, pódese votar o que son cada unha das reclamacións ou alegacións por separado. O resultado da votación, se é desestimar estas reclamacións, implicaría que é favorable a proposición da alcaldía e da presidencia con respecto á mesma. Como quedou expostos os termos da votación respecto a presentada polo Partido Popular, polo Grupo Municipal do Partido Popular, podería procederse a votación. Bueno, déxame, Carlos. A primeira que se votou foi reclamación presentada polo Partido Popular. Votos en contra. 12. Abstencións. 6, perdón. Votos a favor. 7. Rexeítase por maioría. A seguinte reclamación é a presentada por Comisións Obreiras. Votos en contra.
12, abstencións, 13 abstencións. Polo tanto, rexeítase por maioría. É a presentada por a Asociación Animalista Libera, votos en contra, 12, 15, 7, 23. No, 22, non? 22. E votos en contra e votos a favor? Abstencións. Quedan abstencións. Abstencións, 3. Ben, pois, polo tanto, con este rexeitamento das alegacións presentadas, queda aprobado definitivamente o orzamento xeral para o ano 2017. Pasamos ao punto número 3, proxecto de modificación puntual do vixente Plan Xeral de Ordenación Municipal para adaptar o ámbito do sector do solo urbanizable a 1-2 no Vao Campañó con ordenación detallada, aprobación definitiva do documento refundido, promotor Concello de Pontevedra, solicitante Inmobiliaria Ponteno SLU. Señor secretario, ten a palabra. Si, a Comisión de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente deste mes ditaminou a proposta de acordo favorablemente co único voto en contra do grupo de Marea Pontevedra. O voto a favor dos restantes. Moitas grazas, señor secretario. Algúnha intervención? Non hai intervencións. Si hai intervencións. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Unha intervención moi breve. A respecto desta modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Urbana vixente para adaptalo ao polígono comercial do Vao Campañó, debo reiterar a nosa argumentación dos plenos de xullo e setembro do ano pasado. En todo caso, resumo en medio minuto. Esta modificación faille o caldo gordo a un grupo empresarial. Executa para o comercio tradicional da cidade e agravia moitas das nosas industrias escaparate. Todo iso faise para máis INRI, levantando a reserva que a lei establece para a zona ao reducir a protección desde os 200 aos 100 metros. Con esta, o vello Peugeot de 1989-1990 leva no lombo, se non me fallan as contas, 25 modificacións parciais. Por se non había outros motivos, ese alto número de modificacións evidencia a necesidade de ir á redacción dun novo Peugeot que daría seguridade a todos os actores urbanísticos e contribuiría a dinamizar a economía. Veo ata un cego e, por tanto, votamos en contra. Moitas grazas, señor Rei. Señor Moreira, pido a palabra, sí? Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, estamos ante un expediente del año. Yo el otro día me fijaba, ¿no?, el lomo del expediente, de qué año es este expediente, del año 2002. Año de inicio 2002, año de resolución 2017. Y aún tengo mis dudas de que este asunto no vuelva al Pleno del Ayuntamiento, señor Fernández Lores. Aún tengo mis dudas porque ya varias veces nos prometieron que era la última vez. 15 años para tramitar un expediente. Se ve, señor Fernández Lores, que usted le cogió cariño al expediente. 15 años. Llegó cuando usted contaba con 3 años de alcaldía y este expediente le ha venido acompañando a usted durante estos preciosos últimos 15 años. Yo creo que fue bonito mientras duró. Mi preocupación ahora es a qué expediente le va a coger usted cariño y lo va a tener 15 años atascado también. Yo creo que ya es hora de hablar en serio y de ver los problemas que se generan a muchas personas por no tener un plan general. Creo que cuando ustedes banalizan el tema del plan general y dicen que no hace falta y que el plan general está muy bien, yo creo que esto es un ejemplo claro de la situación que vive Pontevedra, de que unas personas estén 15 años tramitando un expediente. Ya lo que me extraña es que no hayan desistido por desesperación. Esto no es normal. Y esto es una tónica general, señor Fernández Lores. Pero incluso para tramitar una información urbanística, usted tiene que poner en orden el servicio de urbanismo. Primero físicamente, porque entrar en aquellas dependencias la verdad es que son indignas para los funcionarios y para los vecinos de Pontevedra que van allí a ver expedientes y a tramitar expedientes. Y en segundo, pues tendrá usted que organizarlo, reorganizarlo, dotarlo de más personal, lo que haga falta, pero esto es insufrible. Y, señor portavoz de las mareas de Podemos, yo creo que decir que se le está haciendo el caldo gordo a unos emprendedores, a unos promotores que llevan 15 años esperando para aprobar un expediente, creo que
es faltar al respeto a personas que lo que quieren es precisamente crear empleo y generar riqueza en Pontevedra. Yo no sé cuál es su política, bueno, la sé, y en ese sentido se me parece mucho más a la del BNG y, desde luego, creo que está usted muy equivocado si lo que quiere es buscar prosperidad para Pontevedra. Nosotros vamos a votar a favor y espero, vamos a cruzar los dedos, que esta sea la última vez que esto viene al Pleno del Ayuntamiento. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señor Moreira. Señora Silva Méndez, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Moi bons días. Rapidez e axilidade foi o que conseguiron aprobar o Plan de Vigo e o Plan de Ourense. Rapidez e axilidade foi coa que conseguiron aprobar a Lei do Solo do 2016, que se aproba nun pleno do orzamento e se modifica no pleno seguinte, porque había cousas que afectaban o Plan de Vigo que había que meter. E rapidez e axilidade é a modificación da Lei do Solo que vai na Lei de Acompañamento dos Orzamentos por exercicio do 2017, na que se volve a meter unha modificación para ver se resolve o problema das sentencias xudiciais que tumbaran o Plan de Vigo e o Plan de Ourense, que foron tan áxiles en executarse. Moitas grazas, señora da Silva. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da tramitación. 2. Abstención. Ningunha. Votos a favor. 23. Apróbase por maioría. Pasamos ao punto número... Contra Marea, sí. Pasamos ao punto número 4, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal do BNG para dar apoio expreso á Asociación de Vivendas Turísticas de Galicia, a Viturga. Por lo tanto, ten a palabra a señora Gulías. Bo día a todos e a todas. Unha cuestión de orde, nos trouxemos no anterior pleno esta moción pola vía de urxencia. Advertimos que os prazos que apremiaban para a aprobación desta moción. Votouse en contra da urxencia, polo tanto non puido ser debatida e os grupos que compoñen a corporación non puideron amosar o seu apoio á Asociación de Vivendas Turísticas de Galiza, a Viturga. Onte aprobábase no Consello da Xunta o decreto, polo tanto a Asociación a Viturga pídenos que retiremos a moción, posto que xa non ten sentido. Lamentamos dende o BNG que non puidésemos aprobar, porque estamos seguros que contaríamos cos votos favoráveis de algúns dos grupos que compoñen a corporación. Queda retirada a moción, por lo tanto pasamos ao punto número 5. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre unha nova ordenanza de veladores e terrazas na vía pública. Señor secretario, ten a palabra. O asunto foi dictaminado na Comisión de Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente tamén de xaneiro. Por unanimidade, aprobase o tratamento por urxencia. E se tamén favorablemente en canto fondo. Moitas grazas, señor secretario. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, en primer lugar, saludamos la unanimidad que se ha producido en comisión, que confiamos en que se va a repetir aquí, porque creo que todos estamos de acuerdo en la necesidad de aprobar una nueva normativa que sustituya una normativa obsoleta del siglo pasado que regula las terrazas y los veladores. Una ordenanza que deberá regular, que nosotros proponemos con unos contenidos mínimos, necesariamente, entre otras cuestiones, pues los aspectos relacionados con la accesibilidad, los criterios de diversidad de espacios, considerando las características propias de cada zona. Creo que debemos hacer diferenciaciones de las terrazas según el sitio en el que se emplacen, porque no todos los espacios tienen la misma singularidad. Hay que regular también cuestiones que no existían en el año 97, cuando se aprobó la ordenanza vigente, que era el tema de los calefactores. Esto puede suponer un problema
no solo para los hosteleros, sino para los usuarios, los vecinos de Pontevedra. Hay que regularlo, hay que regular también el tema de los cierres estables, la cuestión de la publicidad, regular los horarios también, puesto que los hosteleros nos han transmitido que quieren una cierta flexibilidad. Sobre todo este fue el punto de partida en relación al horario de inicio a partir del cual se pueden instalar veladores y terrazas, que está fijado a las 11 de la mañana, y la demanda actual, prácticamente debido a la entrada en vigor de la ley antitabaco, pues ha generado unas nuevas costumbres y ellos reclaman que se les permita instalar con anterioridad a las 11 de la mañana los veladores y las terrazas. Y hay que regular también otra figura que, en principio, con la ordenanza actual en la mano, no se podría utilizar, que es lo que se conoce como espacios interiores, que son esos espacios abiertos que están dentro de la línea de fachada, pero están abiertos hacia la calle. Eso, según la ordenanza, está prohibido, salvo que haya una autorización expresa del ayuntamiento, y creemos que para garantizar seguridad tanto al ayuntamiento como a los hosteleros como a los ciudadanos y usuarios es bueno que nos pongamos manos a la obra y que el ayuntamiento, que el gobierno local sea quien redacte esa ordenanza, que la consensúe con todos los interesados y se busque el mejor texto posible. Lo que queremos decir, señor Fernández Lores, es que creo que este es un ejemplo en el que usted puede comprobar que estamos aquí para aportar cosas importantes. La oposición tiene cosas interesantes que decir, la oposición también escucha a los vecinos de Pontevedra y la oposición también hace su trabajo de trasladar las demandas vecinales y las demandas de sectores profesionales como es este. Hay ordenanzas, otros sitios que sí que han cumplido, han hecho los deberes, otras ciudades de Galicia, incluso de fuera de Galicia, que han actualizado esta normativa y nosotros pues vamos un poco a remolque, pero bueno, creo que es el momento de empezar a redactar esa normativa. Mire, le pongo como ejemplo una ordenanza de Logroño. La ordenanza de Logroño pues, introdujo novedades de relieve, como es la de eliminar como criterio el número de mesas y sillas como parámetro para determinar el uso de la ocupación, que se sustituyó por la delimitación física del espacio en metros cuadrados de ocupación. Es verdad que este tema deberá ser tocado, puesto que hay discordancias y diversidad de criterios en cuanto a cuál debe ser el elemento sobre el cual se autoricen las terrazas y veladores. Si en vez de número de mesas, pues en vez de eso, fijarlo en metros cuadrados, por ejemplo. Regular también el régimen de distancias, que debe respetarse para garantizar también el tránsito peatonal y el uso de los servicios públicos, y también pues, regular y fijar criterios estéticos y de publicidad, de régimen de retirada del mobiliario al término de la jornada. Bueno, son muchas cuestiones que deben ser contempladas en esta ordenanza. Nosotros creemos que unos mínimos que sí deben ser contemplados, pero sin perjuicio de que la Junta de Gobierno o el equipo que se encargue de redactar esta normativa pues incluya más aspectos, porque creo que con esto ganaremos todos. Nada más por nuestra parte, simplemente agradecer el voto a favor de esta propuesta. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Moreira. Señora da Silva, tiene la palabra. Grazas, señor alcalde. Moi bo día novamente. Efectivamente, a ordenanza que regula o uso de, os veladores, porque se restrinxía eso prácticamente, é do ano 97. Moito cambiou o espazo público de Pontevedra e os seus usos dende o ano 97 ata agora, afortunadamente. Espazos que hoxe poden ter usos plurais en aquel momento pois eran estacionamentos de vehículos exclusivamente, e iso fai que, obviamente, haxa que modificar esta ordenanza. Farase falando con todo o sector hosteleiro que está directamente implicado, pero con todos aqueles colectivos que tamén teñan algo que decir ao respecto do uso dos espazos públicos, porque, como son plurais, como estaba dicindo, hai que contemplar todas as opcións. Decir que neste momento en Pontevedra hai 1.886 veladores postos, que supoñen, en comparación co número, pois uns ingresos só de 211.000 euros cada ano. Quero dicir que, efectivamente, temos un número moi importante de veladores nos espazos públicos de Pontevedra, o que indica tamén que é un sector moi importante para a economía de Pontevedra, porque están todos vinculados a establecementos hosteleiros. Hai moitas cuestións que hai que regular e, desde logo, farémolo sempre, como decía, en contacto co sector e con todos os demais colectivos implicados e reuníndonos con eles antes de tomar as decisións, como, por exemplo, presentar as mocións antes e despois reunirse cos hosteleiros. Moitas grazas, señora da Silva. Ben, pois, se non hai máis intervencións, sometemos o asunto á votación. Votos en contra.
Ningún. Abstencións? Ningunha. Votos a favor? 25. Apróbase por unanimidade da corporación. Pasamos ao punto número 6. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular instando á Xunta de Goberno Local a creación dun pacto municipal contra a pobreza e a exclusión social. Señor secretario, ten a palabra. Sí, a Comisión do Pleno de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural deste mes ditaminou favorablemente esta proposición cos votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular, do PSDG-PSOE, a abstención do Grupo Municipal Marea Pontevedra, do BNG e do Grupo Mixto Ciudadanos. Grazas, señor secretario. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bo día a todas e a todos. Un dos deberes fundamentais de toda a Administración é a atención ás persoas, co obxectivo de evitar situacións de pobreza e de risco de exclusión social, como as que tamén se están a producir no noso municipio de Pontevedra. Para impedir que se produzan estes casos, é imprescindible a coordinación dos diferentes axentes sociais e dos recursos económicos e humanos existentes, establecendo un marco estruturado para unha atención de calidade e eficaz con 4 liñas de actuación. A primeira, o apoio ás familias, aproveitamento dos recursos destinados á emerxencia social, xa que a partida destinada a esta emerxencia social no ano 2016 non se usou na súa totalidade por falta de recursos humanos no servizo. Posibilidade de aprazamento de pagos de recibos municipais en casos de risco ou emerxencia social. Creación dun convenio marco de apoio para cubrir situacións de endebedamento e outras necesidades ás que o Concello non pode dar resposta. En materia de vivenda, creación dunha liña de axudas municipais de alugueiro e a axilización da súa resolución. Creación dunha liña de axudas para o pago de fianzas en alugueiros. Creación dunha liña de axudas para a adaptación funcional da vivenda, a adquisición do mobiliario e dos electrodomésticos básicos. E cumprir co mandato plenario de maio de 2016 de adhesión ao programa de vivendas baleiras. Reorganización administrativa municipal, axilización do tempo de atención e de tramitación de axudas básicas, reorganización do sistema de funcionamento dos traballadores sociais para que dispoñan dos fondos necesarios no momento oportuno para axudas de emerxencia social, creación dun observatorio de necesidades sociais de Pontevedra para definir problemáticas, necesidades detectadas e estrategias de resposta gracias a un mapa dos recursos existentes. Polo tanto, levamos ao Pleno para o seu debate e aprobación a seguinte proposta de acordo. Instar a Xunta de Goberno Local a creación dun pacto municipal contra a pobreza e a exclusión no que contará coa participación de representantes dos distintos grupos desta corporación e as distintas administracións, así como acordamos na comisión, así como con entidades do terceiro sector e asociacións que traballan en programas neste sentido para que acheguen as súas ideas e coordinar así con elas as distintas actuacións que se poidan levar a cabo. Moitas grazas, señora Teso. Señora Rey Martínez, ten a palabra. Gracias y buenos días. A mí me gusta mucho esta moción y me gusta todavía más que el Partido Popular reconozca que existe pobreza y exclusión social. Creo que tenemos mucho trabajo por delante. Iniciativas como esta, si no se quedan solo en una foto, pueden aportar mucho. Solo esperamos que se haga realidad y que no se frene esta moción. Moitas grazas, señora Rey. Señor Rey, ten a palabra. Ben, con toda a simpatía desde as mareas de Podemos ao Partido Popular das eléctricas. Xuntar nunha mesma frase Partido Popular e loita contra a pobreza é un oxímoro. É un oxímoro como a copa dun pino ou como unha casa ou como unha catedral. O Partido Popular ten o goberno da Xunta de Galicia desde o ano 2009, o central desde 2011 e tamén conta cun comisario no goberno europeo. E que pasou nestes anos? Entre o 2008 e o 2014 os salarios máis baixos caeron un 28%. O emprego a tempo parcial, que en 2008 supoñía o 11,6%, pasou a representar en 2015 o 15,6% e a taxa de paro chegou a sobrepasar o 25%. Co goberno do señor Rajoy son as familias as que soportan un maior peso tributario, contribuindo cun 84% do total da recadación fiscal fronte a só o 13% das empresas. Co goberno do señor Rajoy, España é o Estado europeo onde máis medrou a desigualdade da renda, o dobre da media europea. A fortuna de tan só 3 persoas, Amancio Ortega, a súa filla Sandra e Juan Roch, equivale á riqueza ao 30% máis pobre, é dicir, de 14,2 millóns de persoas. En 2015, co goberno do señor Rajoy,
este 30% máis pobre viu reducida a súa riqueza en máis dunha terceira parte, o 33,4%, mentres a fortuna dos 3 españois máis ricos seguiu aumentando. E máis preto, na Xunta de Galicia, o tique eléctrico queda para 2017 en 793.000 euros, cando o ano que acaba de rematar era de 2.100.000 euros. Aínda que non se chegou a gastar nin a metade desa cantidade polas dificultades burocráticas para acceder a esta axuda e porque parte dese orzamento se destinou a pagar gastos judiciais da mina de Corcoesto ou a publicidade. O Plan Aluga ten para 2017 un orzamento de 46.000 euros, un 70% menos que en 2016, cando foi de 176.000 euros. En fin, falando de pobreza, en toda España, segundo a taxa Arope, había en 2015 preto de 13,5 millóns de persoas en situación de pobreza ou exclusión social, un 28% da poboación, moi superior á media da Unión Europea de 27. En Galicia, en situación de necesidade ou risco, temos a 702.000 persoas, das cales, segundo a enquisa de poboación activa que coñecemos estes días, 137.000 están en pobreza extrema, sobrevivindo con ingresos inferiores a 332 euros mensuais. En todo caso, tampouco desde o Goberno pontevedrés está en condición de lanzar foguetes. Non parece un asunto do que presumir o feito de destacar ano sí e ano tamén por sermos dos concellos de menor gasto social nas estatísticas do Ministerio de Facenda. A Asociación de Xerentes e Directores de Servizos Sociais acaba de concedernos o premio, entre aspas, Corazón de Pedra, e iso debería ser motivo de reflexión para todos. Para corrixir este rumbo, Marea Pontevedra leva presentado aquí iniciativas para aumentar o número de prazas dos comedores sociais e escolares ou nos albergues dos Enfogar ou para facilitarlles a vida ás persoas con mobilidade reducida. Mesmo de xeito provisorio, mentres non diminúan as terribles consecuencias da crise e a Xunta e o Goberno Central se preocupen por universalizar a súa obriga de asistencia, chamamos a impulsar unha renda social municipal con esa ou coa denominación que se lle queira poñer, que deberá poñerse en marcha na primeira metade deste ano, xa que logo que o Partido Popular veña, por favor, aquí cunha ou varias propostas concretas e veremos se son merecentes do noso apoio. Pero para isto do pacto contra a pobreza, que soa a falar por falar, con nós que non conten. En consecuencia, imos absternos. Moitas grazas, señor Rei. Señora Castro, ten a palabra. Sí, bo día. Nos imos votar a favor desta moción. Entendemos que a política social debe desenvolver debe afastarse do modelo asistencialista basado na beneficencia. Entendemos que é necesario un pacto municipal contra a pobreza, políticas sociais que se vean dun enfoque transversal, englobando accións en materia de vivenda, educación ou de saúde, cuyas actuacións interveñan as diferentes administracións, así como distintos representantes políticos e entidades do terceiro sector. Señora Castro. Señora Fouces, ten a palabra. Perdón, dalle outra vez, que me equivoco. Agora. Bueno, bo día. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, vamos ver. Observando, digamos, a acción política que o Partido Popular desprega últimamente, é doado chegar a unha conclusión. A vostedes, o que a política municipal, o que o traballo municipal, non lles importa absolutamente nada. Nada. Nin saben, nin teñen a máis mínima intención de aprender. Absolutamente nada. Os pobres e a preocupación que despregan ao respecto da pobreza en Pontevedra é tan grande, tan inmensa, tan enorme, tan enche este teatro e outro tanto, que está respaldada por isto. Por isto. Está respaldada por isto, por esta fotografía.
Isto se chama preocupación pola pobreza do Partido Popular. Isto se chama abravear aos veciños para colocalos en contra do traballo que se intenta facer desde o Concello para beneficiar e para traballar. Ten algún problema de visión, señora Teso? Yo lle paso unha copia, non se preocupe, pero estamos aforrando, temos unha copia sola. Isto é a preocupación que vostedes teñen pola pobreza. Abravear aos veciños contra o Concello. Preocupalos e intentar, de algunha maneira, que se coloquen en unha situación en contra de todo o que desde aquí, desde o Concello, se pretende facer para, dentro das competencias e dentro das posibilidades que un Concello ten, pois aliviar e solucionar, de algunha maneira, situacións de emerxencia, situacións bastante complicadas para as persoas que están sen teito. Esta é a política social que vostedes defenden. A mínima ocasión que teñen, alá están vostedes, é a probabilidade máxima de atopalos. Aí ou arredor dos lobbies de presión. Son os dous lugares donde probablemente sempre vamos a atopar o Partido Popular na loita, na suposta loita contra a pobreza na que están. E, ademais, son vostedes unhos cobardes, porque son capaces de colocar nas farolas papeles sin asinar en contra do recurso que se pretende abrir para atender as persoas sin teito e agóchanse detrás dos veciños e azuzan aos veciños para intentar que isto sexa polémico e problemático. Sí, eso non hai moita intelixencia que votar e que aplicar para saber que están vostedes detrás de todo isto. E agora veñen aquí a presentar unha moción de pacto contra a pobreza. Eu non me quero xa meter, que xa falou o compañeiro da Marea, no ámbito a nivel estatal ni a nivel da Xunta. Simplemente a nivel municipal este é o seu aval. Mire, para facer política fai falta ser honestos e decentes e presentar unha moción deste estilo avalada por esta foto é absolutamente indecente. Señora Fouces. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Moitas grazas. Bueno, vou ir por orden. Agradezolle á Concellera de Ciudadanos de que lle guste tanto a moción. Non parecía así na comisión cando xa estuvo, pero, bueno, alégrome de que recapacitara. En canto aos señores da Marea de Podemos, estamos a falar do Concello e a Xunta de Galicia do PP, como vostede di, é a que paga a través do plan concertado as 11 traballadoras e unha psicóloga dos servicios sociais deste Concello. Agora, a Xunta paga a 2 traballadoras máis a través da subvención da orde do 4 de xullo do 16. Este Concello non dá abasto en servicios sociais porque o seu presuposto para servicios sociais é cada día máis baixo. Presuposto, señores da Marea, que, por certo, acaban vostedes de votar a favor. Coherencia? Ninguna. Que pasou con esa renda social no Concello de Santiago, da que tanto cacarean? Por que somos os do PP, os propoñentes, votan vostedes en contra e castigan aos cidadáns? Ben feito, isto é Podemos. Señores do BNG, énchese a boca falando da preocupación que vostedes teñen sobre a pobreza, pero cando tiran da Mastercard non se lle enche tanto a boca falando da pobreza. Despois, señora Fouces, o aproveitamento dos recursos destinados á emerxencia social que non se aproveitaron tanto neste ano 16, díganos vostede que non é certo, díganos que si se usou todo o presuposto ou que non se usou porque non fixo falta cando os últimos datos que teñen vostedes relativos á poboación en situación en risco de exclusión no Concello de Pontevedra son de 16.012 persoas. En canto á axilización do tempo de atención e de tramitación de axudas básicas, non nos diga, como fixo na comisión desta semana,
que non hai lista de espera, que o que pasa, según dixo vostede, é que se poda notar calquera. Supoño que sabe que esa lista, que sí existe, está formada non por todos os que solicitan, senón que esa lista, señora Fouces, é de persoas que sí cumplen o perfil, non como vostede dixo na comisión, e que tamén dixo que eso estaba así dende hai 10 anos. Moi pouco fixo vostede dende que leva servicios sociais. Dende o ano 2011 xa van a las 6 e aínda non sabe por onde anda nin como funciona ese servizo. En canto á reorganización do sistema, contanos que teñen traballadoras sociais suficientes coas 11 máis unha psicóloga que lles paga a Xunta a través do plan concertado con 205.194 euros no ano 2016. E tendo en conta que dúas traballadoras sociais, por motivos persoais, nos que, por suposto, non vou entrar, unha ten para a súa desgraza unha reducción de xornada do 75% e a outra un 25%, isto fai unha traballadora. En canto ao que nos contou das dúas traballadoras sociais a maiores, que teñen dende decembro ata marzo tamén pagadas pola Xunta 80.000 euros a través da orde do 4 de xullo do 16, dixo, demostrando claramente que o traballo non o leva o día, ou que lle ven grande, que estas traballadoras sacan adiante o traballo de atención primaria, é dicir, as risgas, que é máis do 60% do traballo que tiñan antes as demais traballadoras sociais existentes. Mal, señora concelleira, moi mal. Que non se entera do que pasa na súa concellería, porque eses usuarios non estaban a ser atendidos, porque non se renovou o contrato coa Cruz Vermella. E estas dúas traballadoras teñen 40 usuarios cada unha nos seus itinerarios e aínda non conseguiron metelos a todos porque a carga de traballo é enorme, xa que non se estaba a facer nada. Sabía vostede, señora concelleira, que as actividades para perceptores da Risga empezaron a levarse a cabo na semana do 20 de novembro do 16? Que levaba vostede sin facer nada ao respecto dende febreiro dese ano? E que non teñen nada proxectado máis alá de marzo deste ano 17, que é cando rematan o contrato estas dúas traballadoras? Sabía vostede que a 8 de novembro había 93 persoas sin proxecto de inserción? Que a saber? Si non lles importa en absoluto o que lle pasa á xente. Por iso mesmo suprimiron o Servicio de Inclusión Social e foron premiados co corazón de pedra. Ese premio non o pasean, verdad? Por que non empezan xa a traballar para manter esas dúas traballadoras sociais que o Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional e o Fondo Social Europeo cofinancian estas axudas coa Xunta ata o 2020? Non vayamos a falar do que fan vostedes pola pobreza, señora Fouces. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Fouces. Perdón, señora Teso, señor Rei Núñez, ten a palabra. Ben, supoño que a Xunta de Galicia pagará o que ten que pagar no Concello de Pontevedra. Sobre os orzamentos, estaría ben que atendese ás votacións que se celebran aquí, porque nós nos abstivemos, non nos apoiamos. E da loita pola pobreza, é evidente que o Partido Popular sabe un rato largo ata o punto de que podería escribir enciclopedias, non? Estarían os fascículos do señor Bárcenas, o teorizador da contabilidade extracontable, podería estar un fascículo escrito polo señor Carlos Fabra, que era un virguero mercando décimos de lotería, o de o señor Granados, en cuxa mesa de noite os empregados de IKEA deixaban feixes de billetes de 500 euros, ou o de Rodrigo Dato, ou o de Ignacio González, e tamén está o fascículo que neste momento están escribindo o Partido Popular coas eléctricas e que todos padecemos mentres non poidamos nacionalizar as eléctricas. En todo caso, con todo o cariño, desde as mareas de Podemos ao Partido Popular das eléctricas, insistimos en que imos absternos nesta moción. Moitas grazas, señor Rei. Señora Fouces, ten a palabra. Moitas grazas. Demórdeslle a conciencia. Pois miren, o primeiro que teñen que vostede facer é deixar de estar ao servizo de certas mafias, de lobbies de presión que só buscan o seu lucro. Non falla, é que non falla. Grupo sospeitoso modo pandilla. Apelidos ilustres detrás que a esa vostedes lle pon moito. Aí está o PP facendo de autofalante, ou mellor dito, facendo de comercial directamente, non?
Temos un exemplo claro cando era cuestión de transparencia internacional. Lembran aquelas grandes intervencións do Partido Popular levantando a bandeira de transparencia internacional, dicindo que nos acusaban de ser o Concello. Resulta que somos en este momento o Concello máis transparente, pero non porque o diga Transparencia Internacional, que sabemos perfectamente que é unha desas mafias e lobbies cas que vostedes teñen unha relación de vasos comunicantes en algunha ocasión, non? Sino porque son entidades serias e prestixiosas as que están avalando eses criterios, non? Así é como se traballa humildemente desde este Concello. Poñémonos a traballar, poñemos a facer as cousas e conseguimos acadar os estándares que creemos que son os máis aceptados, pero sin perder de vista en ningún momento o que significa o deber público e o que significa preservar aos veciños e as veciñas do noso Concello de as presións de eses lobbies tan magníficos entre os que vostedes se manexan moi ben. Igual que estos que non ocultan xa o nome, din grupo de directores e xerentes. Coidado, xa van de cara. Xa se sabe perfectamente que están buscando. É dicir, teñen a mala costumbre, supoño, os grupos de directores e xerentes de comer todos os días. Polo tanto, terán que buscar a posibilidade de que as súas empresas que dirixen e xerencian obteñan o maior número de contratos posibles a cargo dos orzamentos das administracións públicas, en concreto dos concellos, que é onde seguramente agarran máis mordida. Entón, pois, lanzan este tipo de ratios, como lanzaba a Transparencia Internacional as súas cousas, e alá van detrás aplaudindo cas orellas o Partido Popular. Non deixan de ser empresas que a pobreza é un negocio para estas empresas e é do que viven. Por lo tanto, teñen que, de alguna maneira, atrapar os recursos como poidan. Pero a nós, este tipo de grupos, síguenos a preocupar cero, igual que nos preocupou, no seu caso, o tema de transparencia internacional. Temos clarísimo que o noso obxectivo son os veciños e as veciñas de Pontevedra e temos clarísimo que temos que preservalos desas presións que a vostedes tanto lle gusta. Alégrome moito, ademais, que fixerase unha intervención que non tuvera nada que ver co que eu dixera, porque iso quere dicir que están absolutamente fora de xogo. Se non fora un tema difícil, un tema serio e un tema que detrás hai moito sufrimento, valería para un capítulo dunha serie que acaban de bautizar a xente que é bastante máis imaginativa e bastante máis intelixente do que a veces pensamos, que di moreirasabeigonsoloparidas.com. Poderíamos pensar que dentro de esa estructura podería entrar un capítulo, varios das cuestións que vostedes van lanzando habitualmente. Trátase dun tema moi serio, polo tanto non creo que teña cabida en esa suposta serie, pero bueno, de todas maneiras, nós vamos a seguir traballando na mesma línea, vamos a seguir poñendo a disposición dos veciños e das veciñas todos os recursos deste Concello e vamos a intentar, por suposto, mellorar no que haxa que mellorar e subir os estándares que haxa que subir, porque nunca é suficiente. Pero, desde logo, que as recetas do Partido Popular non, gracias. Grazas, señora Fouces. Alusións. Señor Moreira, ten a palabra. Sí, porque acabo de escutarlle unha cousa a señora Fouces que non a vou repetir por respeto a este pleno, pero que lle pido que retire, porque eu non califiquei en ningún momento a súa actuación e de verdade que me sobran adxectivos e non precisamente en carácter positivo. Por favor, retire iso, porque eu non lle faltei xamais o respeto a vostede. Moitas gracias. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Señor de Marea Podemos, si con estas cousas xustifica vostede o apoio coa súa abstención a este presuposto, que peniña dá. Bueno,
Señora Fouces, non dou vostede resposta a ningunha das cousas que lles puxen na miña intervención. Vaise vostedes polo Cerros de Úbeda, con elucubracións mentais e paranoias que só lle falta dicir que nos apoian os extraterrestres, e a vostedes solo lle valen os datos cando están ao seu favor, pero os datos do seu concello aí están, aí están. A miña intervención tiña relación coa moción, sin embargo, o que vostede dixo, pois non sei con que tiña relación, pero dende logo cos datos do seu concello non. Moitas grazas. Grazas. Sométese o asunto a votación. Votos en contra. 11. 11, non? Abstencións. 2. Votos a favor. 11. Son 11, sí. Un tacho. ¿Qué? Hay que repetirlo. No, está, sí, 7, 3, 10 e un 11. Hay que repetirlo. Pois hai que repetila. Votos en contra da moción, 11. Abstencións, 2. Votos a favor, 11. Xa está. Decide voto de calidade do alcalde. Eso dícelo tú. Non teño que decir. Vía lei. Vía lei. Bueno, eso, vía lei, exactamente. Quero dicir, tes tú a obligación de dicirlo. Bueno, sí. Pasamos ao punto seguinte. O punto 8, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre necesidades da parroquia de Lourizán, zona de Placeres, barra Rúa Adelino Montero Ríos. Me traguei un. Tragueime un. Bueno. Entón, punto número 7. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular instando a Xunta de Goberno a gratuidade de calquera actividade físico-deportiva municipal dos pontevedreses que carecen de recursos económicos. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural deste mes ditaminou favorablemente a presente proposición cos votos a favor do Grupo Municipal do PP e a abstención dos restantes membros da Comisión. Ten a palabra a señora Beigón. Gracias, señor alcalde. Señor Fernández Carballo, don Raimundo y señor alcalde, por favor, tomen nota. Buenos días, señoras y señores concejales, compañeros de esta corporación, funcionarios del Ayuntamiento, medios de comunicación y, como no, a todos los asistentes a este pleno de hoy. Este es el saludo original y auténtico con el que este concejal que les habla inicia sus intervenciones plenarias. Se lo digo porque no sé si en el pleno extraordinario, en el de los presupuestos, en el que ustedes contaron con el apoyo de los delegados locales de Martiño Noriega en Pontevedra, o en el anterior, ustedes dos lo han reproducido cometiendo un grave error. Y es que ambos, en su imitación, les falló el subconsciente y se olvidaron de saludar a los funcionarios y a los asistentes al pleno, es decir, al pueblo. Que conste que no me importa en absoluto que me copien el saludo. Creo que es más inclusivo con el que hace el alcalde el inicio de los plenos de «Buen día a todos y a todas». Y como de momento no está registrado desde el punto de vista de la propiedad intelectual, pueden utilizarlo libremente. Es más, yo creo que esta fórmula de saludo se va a imponer en otros ayuntamientos y si les hace más felices, les dejo que hasta lo promuevan dentro de ese modelo de ciudad amable, afectiva y abierta que ustedes con acierto venden porque Pontevedra es eso, es una ciudad amable, afectiva y abierta y sus concejales debemos dar ejemplo de ello. Dicho esto, vamos al tema de hoy, que es la mejor forma de empezar el año, que es tratando un asunto de deportes. Antes, dado que el contenido de la moción es muy breve, antes tengo que decirle al señor alcalde, como yo le presto siempre bastante atención cada vez que habla públicamente, que en el mes de diciembre, exactamente el día 16, usted, alguno de los concejales aquí presentes y yo, coincidimos en un acto en el que en su intervención, usted, señor alcalde, lo primero que dijo fue que Pontevedra era la ciudad del deporte que estamos a construir entre todos.
Mi pregunta, que coincide con la de alguno que tenía a mi lado, es, señor alcalde, ¿y la parte que le tocó a usted construir, dónde está? ¿Cuál es? Porque aquí los deportistas bien sudan la camiseta, aunque desgraciadamente lo tengan que hacer en otros concellos, porque Pontevedra carece de instalaciones deportivas. Y esto no se lo digo yo. Esto se lo dicen cientos de deportistas, aunque usted ya lo sabe, y hasta se lo dijo en una junta rectora del extinguido IMD, el que fuera su director técnico, que Pontevedra carece de instalaciones deportivas. En algún acta debe de estar reflejado. Señor alcalde, con todo el respeto que sabe con que yo trato a cada uno de los concejales de esta corporación y a usted como presidente, y con toda la humildad con la que abordo los temas que se debaten en este pleno, ¿de verdad cree usted que se puede decir que Pontevedra es la ciudad del deporte cuando en esta ciudad no hay instalaciones deportivas y hay varios clubs que se tienen que ir a ayuntamientos limítrofes para poder entrenar, como Marín, Caldas de Reyes, Puente Caldelas y San Genjo? Cuando su grupo vota en contra de la necesidad de crear y desarrollar políticas para impulsar actuaciones que permitan la igualdad entre hombres y mujeres en el deporte. Cuando Pontevedra carece desde hace más de 17 años de un plan estratégico del deporte y no dispone de un plan de promoción del empleo, cuando en esta ciudad están todos los centros de formación deportiva, incluido un INEF. Cuando Pontevedra es la única capital de la provincia que no tiene unas pistas de tenis públicas y una piscina al aire libre. Cuando ustedes votan en contra de instaurar la gala del deporte pontevedrés y se recorre medio mundo, que ya le dije que lo celebraba, recogiendo premios, aunque también sea el corazón de piedra. Cuando tiene a 55 familias de trabajadores de las piscinas de Campolongo en vilo de su puesto de trabajo, dado que van camino de aprobar la 8ª prórroga irregular y no acometen ninguna reforma en las instalaciones. Cuando el director del extinguido IMD le dice que hay una falta de personal seria y que pone en una situación crítica el deporte de la ciudad. Mire, aquí tengo un recorte de periódico del diario Pontevedra del 12 de enero del 17. Un titular dice: ciclismo, el criterio en Pontevedra desaparece por el impago del concello. Faro de Vigo, 23 de junio de 2016. Otro titular: se cancela el primer mitin Rías Baixas. La falta de apoyos tumba una cita que hubiese traído primeros espadas nacionales. Faro de Vigo, 30 de diciembre de 2016. Se disuelve el Instituto Municipal de Deportes y deja sin resolver las piscinas de Campolongo. Este también es bastante grave. En Pontevedra reside una señora que fue 3 veces olímpica y el titular del diario de Pontevedra el 16 de noviembre dice: es frustrante haber sido olímpica y tener que mendigar por un trabajo en la ciudad del paro y la ruina. Y podía seguir. Señor alcalde, lo que usted dice no va en consonancia con la realidad. Esta ciudad está llena de oportunidades. Lo que me da rabia es que usted no las haya sabido ni encontrar ni explotarlas. ¿No cree, señor alcalde, que era mejor que cuando usted hablase públicamente en nombre de la corporación dijese que queremos que Pontevedra sea la ciudad del deporte y tanto ciudadanos, los delegados locales de Martiño Noriega en Pontevedra, el Partido Socialista, el Partido Popular y nosotros, el Bloque Nacionalista Galego, vamos a hacer todo lo posible por lograrlo? Yo creo que de esta forma de decirlo, señor alcalde, es más propia de un alcalde serio como es usted. Yo lo tengo por un alcalde serio, por lo menos es mi alcalde. Porque si no, señor alcalde, si sigue utilizando eslóganes publicitarios que intentan maquillar la realidad, va a generar más desconfianza y el crédito, una vez que se pierde, no se recupera. Respecto a la moción, decir que lleva por título ni un pontevedrés. Ya termino. Ni un pontevedrés sin deporte, gratuidad en cualquier actividad físico-deportiva. Hay 3 razones básicas para que esto se dé. La primera es que le corresponde a los ayuntamientos la promoción del deporte y la creación de instalaciones deportivas, también la ocupación del tiempo libre. La segunda, que los representantes de los ciudadanos tenemos la obligación inexcusable de preocuparnos porque estos objetivos se cumplan para resolver de una vez por todas los problemas que tienen nuestros vecinos. Y la tercera, que la tasa de desempleo que estamos sufriendo en Pontevedra provoca una crisis económica en la cual hay inmersas muchas familias y está impactando con virulencia en nuestro municipio y afectando esta situación que hace que muchas de las familias tengan a todos sus miembros en paro y que hayan agotado o estén agotando todo tipo de prestación de desempleo o ayuda y prácticamente les cueste llegar a fin de mes. Concluyo en 2 minutos. El deporte, que no está al margen de todas las vicisitudes y avatares de la vida, es uno de los ámbitos que se ve afectado por esta situación. Por lo tanto,
Hay que intentar que las personas que no tienen recursos, apoyarlas en las medidas que se constituyen un instrumento indispensable para garantizar la igualdad de oportunidades. Por lo tanto, elevamos nuestra propuesta de acuerdo, que literalmente reza así. Instar a la Junta de Gobierno de Pontevedra a que ordene elaborar por parte de los técnicos municipales de nuestro ayuntamiento un baremo con criterios objetivos de carácter económico y social para aplicar la gratuidad o la bonificación del 100% de los costes de la matrícula en cualquier actividad físico-deportiva municipal a todas aquellas personas empadronadas en el Ayuntamiento de Pontevedra que no dispongan de los recursos económicos suficientes. Y ya, sí, para terminar, decirle a la señora Fouces que me sorprenda que sea usted capaz de elaborar un chiste de mal gusto cuando usted no entiende que de 10 personas que ven la televisión, 5 son la mitad. Muchas gracias. Moitas gracias, señora Beigón. Señor Agustín, ou non? Perdón, señora Moreira ten a palabra. Moitas grazas, bos días a todos. A actividade física é un aspecto máis do desenvolvemento e crecemento das persoas. Ben feitas, redunda tanto na súa saúde física como na psicolóxica, chegando a ser un xeito de que as persoas que están a pasar dificultades económicas non se aillen máis do que xa están, por mor da falta de ingresos económicos ou polas dificultades de acceso a este tipo de actividades deportivas. Entendemos a necesidade de poñer mecanismos que axuden e faciliten as persoas con dificultades económicas. O acceso ás actividades físicas deportivas municipais sen que a falta de recursos sexan un impedimento para poder disfrutar e exercer o seu dereito a unhas actividades financiadas con cartos públicos. Nos imos a votar a favor. Grazas. Grazas, señora Moreira. Señor Fernández González ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, creo que vou mellorando o meu autocontrol. Nos vamos a votar en contra desta moción porque non vemos que o que se propón por parte do Partido Popular sexa unha necesidade. Nos creemos, e así o intentamos no orzamento, que o Concello ten que loitar contra a pobreza enerxética ou ten que buscar mecanismos para evitar os desafiuzamentos, ten que garantizar que os nenos e nenas poidan ter todo o material escolar se que sexa necesario, ten que garantizar que non se bote a nadie porque non pode pagar o aluguer, pero non vemos que dentro das xestións prioritarias que teña o Concello teña que incluírse o pago da actividade deportiva para os cidadáns, tendo en conta, ademais, que se non cambiaron as cousas, que creo que non cambiaron as cousas, o acceso á actividade deportiva para os nenos e nenas de Pontevedra é absolutamente gratuito, ten a gratuidade garantizada. Por lo tanto, non vemos nos a necesidade desa moción e pensamos que probablemente as necesidades dos cidadáns de Pontevedra, dos que teñen necesidade, estea máis na pobreza enerxética que non figura nos orzamentos ou no axuda ao pago dos alugueres que tampouco figura nos orzamentos, pero non vemos moita necesidade desta moción, por lo tanto, vamos a votala en contra. En todo caso, é unha aclaración ao señor Abeigón. En Pontevedra sí temos pistas públicas de tenis. En Sanjenjo, non sei. Pero en Pontevedra sí temos pista pública de tenis. Infórmese vostede un pouquiño mellor. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández González. Señora Ribeiro Portela, ten a palabra. Bo día a todos e a todas. Imos votar en contra desta moción. En este momento se está a elaborar a ordenanza de prezos públicos que afectan a todas as actividades deportivas municipais e será aí
en ese marco, non no marco da ocorrencia do día do Partido Popular ou ocorrencia do Pleno correspondente, onde se recollan as bonificacións que se poden aplicar en base á legalidade vixente. Por aí, dai o noso voto en contra, e tamén informarlle, señora Beigón, que neste Concello se veñen aplicando onde hai moitísimos anos accións reais a través dos servizos municipais, os servizos sociais municipais e a través de outros mecanismos que propician que as persoas que están en situación económica difícil poidan participar en actividades deportivas, actividades culturais, actividades juvenís, etc. Pola miña parte, nada máis. Moitas grazas, señora Ribeiro. Señor Abeigón, ten a palabra. Bueno, mi intervención va dirigida a todos los grupos, exceptuando a Ciudadanos y a los delegados locales del señor Martiño Noriega en Pontevedra. Escuchándoles he podido comprobar que cuando se lee no siempre se logra comprender el mensaje que encierra el texto de la moción. Es posible incluso que se comprenda hasta de forma equivocada. Hay que diferenciar leer de compresión lectora. Y bueno, esto hace referencia a que el término es genérico y hace referencia a ningún pontevedrés y especialmente al colectivo de personas adultas, porque sí somos conscientes que en la existencia del IMED había una partida destinada, el punto C, a escolas deportivas municipais para grupos especiais, discapacitados, persoas con dificultade de inclusión social, terceira idade, etc. E la cantidad, señora Ribeiro, que se destinaba era de 10.000 euros, frente al de las escuelas, que para otros, destinado a otro colectivo, era de 108.000, 10 veces mayor. Para terminar, lamento su falta de sensibilidad de estos grupos con los más desfavorecidos. Ojalá nunca ustedes tengan que verse en una situación similar y siento que no tengan la capacidad de empatizar con los problemas de una parte importante de la población. Y desde luego ahora se comprende el fracaso de sus políticas sociales y, como no, deportivas. Nada más. Muchas gracias. Grazas, señora Beigón. Sometemos o... Quere falar, señora Ribeiro? Non. Queres? Vamos a borrar aquí. Señora Ribeiro, ten a palabra. Eu simplemente, e algo que non suelo facer nunca, é dicir, dar consellos. Creo que todas as persoas somos adultas e sabemos a que aternos en cada momento, pero eu creo que tiñan que facerse mirar de verdade o tema da demagoxia. Tiñan que facelo mirar moi profundamente, non? Porque no medio das súas argumentacións, tanto para este tema como para outros, a verdade é que incluso chega a dar pena, non? Pena os argumentos que utilizan para chegar á petición de unha cuestión concreta. Hoxe pedimos unha exención en unha cuestión concreta, non? Mañán pediremos outra. Pero fáganse mirar o que realmente están facendo vostedes para chegar ás premisas que nas súas mocións, en este caso, en esta que estamos a tratar, se escriben. Como se chega a estas tasas de exclusión social, a estas tasas de pobreza, e o que están facendo a día de hoxe, e as preocupacións que teñen as persoas normais hoxe. Posiblemente, por desgraza, non é a actividade física se poden facela ou non. Por desgraza é saber se a final de mes van a poder pagar a luz. Vale? Así que fáganse ver tamén vostedes esa cuestión, a demagoxia que utilizan e as argumentacións absolutamente esotéricas en algúns momentos. Moitas grazas, señora Ribeiro. Señora Beigón. Señora Ribeiro, se debe pensar todo lo que se dice y no decir todo lo que se piensa. Mire, usted nos acusaba a este grupo de demagogia. Estos son los claros ejemplos de la demagogia que hace usted y el portavoz de su grupo. Bueno, no el señor Raimundo González Carballo, sino el señor alcalde. En cualquier caso, usted en materia deportiva tiene un complejo de inferioridad y he de decirle que está completamente justificado, señora Ribeira. Usted no es tan mala concejala como la gente dice, es mucho peor.
es mucho peor. Nada más. Gracias. Moitas grazas, señora Beigón. Sometemos a votación a moción do Partido Popular. Votos en contra. Votos en contra 11, 12, 15. Abstencións. En contra o PSOE, Ciudadanos e BNG. 12, 3, 15. Abstencións. Abstención ninguna. Votos a favor. 9. Pasamos ao seguinte punto, que este sí que é o 8, non? Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre as necesidades da parroquia de Lourizán, zona de Placeres, Rúa Avelino Montero Ríos. Señor secretario, ten a palabra. O asunto foi determinado na Comisión de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servizos, favorablemente, cos votos a favor dos representantes do Partido Popular, de María Pontevede, o representante do Grupo Visto Ciudadanos, e a abstención dos restantes grupos, é dicir, do BNG e do PSDG-PSOE. Moitas grazas, señor secretario. Ten a palabra a señora Cañizares. Sí, bos días, señor presidente. Bos días a todos. A parroquia de Lourizán parece sempre a gran olvidada das que conforman o Concello de Pontevedra. Concretamente, a Plaza da Igrexa de Placeres, que, sendo o centro da parroquia, presenta unha serie de deficiencias que deberían ser arranxadas polo Concello. Unha delas é o estado de desleixo que presenta nos parques infantís, con randeiras en mal estado, pezas rotas, chans levantados, e que conleva o conseguinte perigo para os nenos e nenas e como para os maiores que acompañan o seu tempo de lecer. Ademais do resto de mobiliario urbano da praza, que ali está posto, pero que necesita arranxos, pois é inutilizable polo seu deterioro. Por outra banda, e dentro da mesma parroquia, a Rúa Monteiro Ríos presenta beirarrúas sen limpiar, chans levantados, invasións de malezas, co conseguinte perigo para os peóns que optan por cambiar de beirarrúa, pois unha delas está impracticable. Polo tanto, elevamos o pleno para o seu debate e aprobación a seguinte proposta de acordo. Instar a Xunta de Goberno ao arranxo do mobiliario urbano que hai na Plaza da Iglesia en Placeres, arranxo do parque infantil facendo unha limpieza da zona, repoñendo o mobiliario danado e axeitando o chan para que non sexa motivo de repetidas caídas, e arranxo e limpieza de beirarrúas da Rúa Avelino Montero Ríos. Grazas, señora Cañizares. Señor Gómez Xunqueira, señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. Apoiamos esta moción, pero queremos lembrar que no pleno celebrado 22 de setembro de 2015, imos camiño xa de 2 anos, Marea Pontevedra presentou unha moción que foi aprobada por unanimidade para instar as administracións propietarias de APO 546 e PO 11 a realización de diversas actuacións. Por iso, pedimos ao Partido Popular que está na Xunta que sexan dilixentes. Por iso, e que fagan a súa parte de traballo. Non debemos esquecer a débeda histórica que temos todos coa parroquia de Lourizán. Por iso, no pleno do 18 de abril de 2016, presentamos unha moción que agora foi transformada e incorporada nunha emenda aos orzamentos para o ano 2017, cunha partida inicial de 150.000 euros para iniciar a construción dun centro cívico. Vostedes comenzan a súa exposición dicindo que a parroquia de Lourizán parece sempre a gran esquecida das que forman o Concello. Resulta moi contradictorio vindo de vostedes. Pero que fai o Partido Popular por Lourizán? Pasar un tren polo medio da praza? Facer un escalestri? Un muro que afastou o contacto da veciñanza co mar? Prorrogar a ENCE durante 60 anos máis? E así, entre outras. Agora mesmo estáse falando de ampliar a depuradora para varios concellos, nuns terrenos ganados ao mar, cando xa está máis que demostrado que o seu emprazamento non é o axeitado. Prexudica non só a veciñanza da parroquia de Lourizán, senón que siga a contaminar a ría de Pontevedra. Reflexo disto é como se van pechando e degradando os bancos marisqueiros. Compre lembrar que cada quen defeca na súa casa, algo lóxico e normal, pero que non é lóxico e normal que eses restos o teña que padecer e sufrir sempre a mesma parroquia, Lourizán.
parece ser que a veciñanza débese sentir moi agradecida e solidaria co reparto de desfeitas. Agora entendemos a presa que tiñan por derrumbar o campo de fútbol. Para a Marea Pontevedra, a defensa da parroquia de Lourizán non é anedótico. Está presente nas nosas demandas e reivindicacións desde que nos incorporamos a esta corporación municipal no 2015. Somos coñecedores que determinados arranxos corren a cargo do equipo de goberno de Benegá, pero tamén a cargo do equipo de goberno da Xunta do PP. Só lle estamos pedindo a vostedes que sexan dilixentes, non se poñan de perfil, e que as necesidades da parroquia de Lourizán débense transformar en realidades. Fagan o traballo que lles corresponde. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Ben, pois, bos días a todos e a todas. A ver, nesta moción que se refire á parroquia de Lourizán, a nós o que nos parece é que hai algunha indefinición, algunha cousa que non é exactamente real, e, por suposto, algún esquecemento, non da parroquia de Lourizán, senón por parte do Partido Popular. A ver, din vostedes que a parroquia de Lourizán é a gran esquecida de Pontevedra, e isto non é en absoluto certo. Eu creo que ás veces isto o dicen de casi todas as parroquias das que traen aquí alguna moción, pero, bueno, neste caso, evidentemente, non é certo. Efectuáronse melloras na mobilidade ou en prácticamente todas as vías que ordenan a parroquia durante estes últimos anos. A reforma que se está facendo grazas ao ARI do centro de Estribela permite que teña un tratamento prácticamente igual ao do centro histórico. Acabamos de rematar, por exemplo, a rúa da Comboa. Fixéronse calmados de tráfico. Estamos agora mesmo nun diálogo permanente co colexio público da parroquia para implementar ali un camiño escolar, pero tamén para mellorar as dotacións dese colexio que se acaba de inaugurar, creo que foi este curso o anterior, o comedor escolar. Hai melloras noutras dotacións, como as que se foron facendo na Casa da Cultura, que evidentemente haberá que mellorar, ou no cemiterio. Estamos avanzando para construir o campo de fútbol. E poderíamos citar moitas outras, pero eu prefería reducirme ao que é o ámbito do que vostedes falan, que é o da praza, onde evidentemente tiveron que ir buscar cal son as seivas que ali quedan, porque os investimentos que se fixeron no último ano e medio deben estar por enriba dos 150.000 euros. Resumindo, elimináronse as barreiras na rúa da praza e fixéronse dúas novas beirarrúas. Reparouse o firme de toda a praza e, por fin, é inaccesível para os vehículos a motor, co cal os nenos gañan en seguranza e iso nos permite, é unha das cosas que nos permite facer un camiño escolar seguro para os nenos do Colexio Sagrado Corazón dos Praceres. Calmouse o tráfico na zona, polo menos na rúa da praia. Hai un novo alumeado LED que non só é enerxéticamente máis eficiente, sino que, ademais, mellora a calidade lumínica do que había ali. Hai un novo aparcamento que permite que os pais e as nais que, por exemplo, levan os seus fillos á escola non teñan que aparcar na porta do colexio e que crea un servizo de aparcamento disuasorio para toda a parroquia que poidan deixar o coche naquel punto e ir a outras zonas que, ao mellor, é máis dificultoso. Fíxose unha rehabilitación integral da rúa do Areal. Mellorouse a accesibilidade ata a pasarela para as mariscadoras, creando un novo sendeiro peonil, ben alumeado, sen barreiras, sen problemas de auga, porque son un sector económico imprescindível para este concello. E hai 2 anos fíxose unha reparación integral dos 2 parques, que evidentemente, como os nenos os usan, porque a praza está para que os nenos e as nenas o utilicen, pois estropéase e este ano está prevista unha nova reparación. Por lo tanto, a praza non está esquecida, a parroquia non está esquecida e, ademais, tampouco é que estea privilexiada sobre as outras, sino que se va dando un tratamento máis ou menos igual a cada unha delas. Está todo rematado? Pois non.
faltan cosas por facer. Vostedes enumeran algunhas que non son todas as que faltan por facer na praza. Algunhas das que enumeran, é verdade, a Rúa Avelino Montero non está en boas condicións, pero claro, é difícil achacarlo a nós cando hai unha competencia da Xunta de Galiza. E na praza sí que é certo que hai dous bancos de madeira, un precisa ser barnizado e o outro ten dúas tábuas que hai que reparar, ademais do barniz. Efectivamente, o mobiliario urbano da praza precisa ser reformado. E hai que reparar os columpios. E o que pasa que, como xa dixen en algunha outra ocasión que falamos desta parroquia ou de algunha outra, eu creo que deberíamos ser ambiciosas e ambiciosos e non limitarnos a unhas reparacións pequenas. Por lo tanto, quixera facerlles unha proposta de emenda a esta moción para recoller o que ten que facer a Xunta de Galiza, que naquel ámbito é preciso, e máis para engadir o que lle falta ao Concello nese ámbito. Así que a proposta diría instar a Xunta de Galiza a mellora da mobilidade peonil con accesibilidade universal na Rúa Avelino Montero Ríos e tamén a mellora da seguranza viaria e calmado de tráfico na devandita rúa. E co que respecta ao Goberno municipal, instar a Xunta de Goberno a reparación do mobiliario urbano na Praza dos Praceres e a mellora do parque infantil reunindo nun único punto os dous que actualmente existen na praza. E, ademais, que vostedes non fan referencia a isto, a rehabilitación integral do pavimento da Rúa da Praia, que, efectivamente, sobre todo na zona onde están as vivendas, precisa ser arranxado. Creo que non expliquei, nesta praza hai dous parques infantís separados por menos de 100 metros, e xa que falamos desto, pois probablemente sería mellor que os reunísemos os dous nun único punto, que dea un mellor servizo aos nenas e aos nenos da parroquia. De aí que, en vez de abordar unha reparación dos columpios que hai, das rendeiras, dos tobogáns, de todo o que ali hai, que abordemos mellor unha mellora do servizo nesta parroquia, igual que se está facendo en algunhas outras. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señora Cañizares, ten a palabra. Bos días de novo. Pois nós aceptamos a súa emenda, señor Demetrio. Señora Moreira, agradezolle o seu recordatorio de todas as cousas que vostedes fan ou fixeron por Lourizán, pero eu tamén teñolle que recordar que o proxecto que presentou o BNG aos veciños para a reforma da Casa de Cultura moito antes dos presupostos estaba valorado en 250.000 euros e vostedes presumen de haberlle evitado 100.000 euros a reforma a todos os veciños. Eso por un lado. Por outra parte, deportivamente acepto o meu reprendemento hacia a miña persona por non saber a quen pertence a Rúa Avelino Montero Ríos, se ao Concello ou a Xunta. Pero como poden vostedes ver, para a súa enmenda nos aceptamos que quero que vexan que non estamos en contra do calmado de tráfico na zona, pero iso sí, por favor, se con lombos que teñan as medidas regulamentadas para non ter que dar moitos chimpos, que xa bastantes damos. Pois eu o digo tamén, pero quero que vexa que como vostede me di na súa enmenda que melloranza da seguranza viaria e calmado de tráfico na devandita rúa, non estamos en contra dese calmado. Para nós o importante é o benestar dos veciños desa rúa e, por conseguinte, o seu desplazamento por ela non sexa ter que cambiar de beira a rúa porque está impracticable ou porque a maleza sae das fincas. Pero digo eu, a maleza tamén a ten que ver para a Xunta ou é do Concello. Non é que diga mentira, non é o mellor das máis olvidadas a parroquia de Lourizán, pero, sin embargo, para algunhas cousas sempre é a última. Non teñen o campo de fútbol. A Casa de Cultura, esa que estaba programada en Estribela, estáse a quedar pequena, ainda non está feita. O arranxo pretendido, ademais de deixarse en praza de abastos a zona, é moi caro e non dará servicio aos veciños, non hai biblioteca. É dicir, as opcións para o lecer quedanse escasas para a numerosa poboación da parroquia. E as probas do que acontece na Praza de Igrexas son ben palpables e visuais. Non vou poñer fotos, pero, xa está na moción. Os parques infantís necesitan de coidados e non teñen por que ser uns coidados especiais, pero sí teñense que manter en boas condicións para todos, porque algúns destas radeiras poden producir danos e bastante nos nenos.
Bueno, polo menos vexo tamén que non fai vostede como o señor Bará, co de Monteporreiro, para non ter que desdecirse e recoñece que a praza e os lugares de lecer para os nenos e os maiores están nun estado lamentable de desleixo. Dito arranxo, ou proxecto de arranxo, esperamos velo pronto e encheranos de satisfacción porque os veciños e as veciñas de Placeres Lourizán merecen ser tratados como todos e non ser os derradeiros de Filipinas. Xa máis nada, solo de decirlle que eses banquillos de madeira tan bonitiños que están na rúa Marqués de Valterra están ali o solciño que as persoas maiores os disfrutan moito, ademais de eses que di da Praza de Placeres. E nada máis, moitas grazas. Ben, moitas grazas, señora Moreira, señora Moreira, perdón, antes, Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. Unha aclaración. Na nosa proposta non era un arranxo do Centro Actual Cultural, era unha proposta para iniciar un centro cívico en Lourizán. Por iso, a cantidad de 150.000 euros. Por outra parte, en relación ás propostas que está facendo o BNG para cambiar esta proposta, nos presentamos no Pleno e priorizando na dinamización da parroquia de Lourizán que na Estrada Vella de Pontevedra a Marín fora expulsado o tráfico pesado, pois non está preparada para que convivan nela o desproporcionado volumen que xenera Ence e a peligrosidade que representa. Para a convivencia cos usuarios da vía, tanto ciclistas como peóns, en beirarrúas cun solo lado e a escasez de enchura das mesmas. Cando falan da mellora da mobilidade peonil, con accesibilidade universal, mellora de seguridade viaria, calmado de tráfico, non falan de retirar ese tráfico pesado. Esta petición non incluye un acceso pola autovía para o acceso de camións á Pasteira. O Concello de Pontevedra eliminou o tráfico rodado de camións de gran tonelaxe na avenida Fernández Ladreda Faianos. Sen embargo, os veciños de Lourizán o seguimos a sufrir. En relación á proposta que realiza o BNG de reunir os dous parques existentes actualmente, nun único punto, dicir que na praza hai un parque infantil, logo unha zona de aparcamento, unha rúa polo medio para cruzar as pistas de deporte, pasos a nivel do paso do tren, outra rúa, máis aparcamento, outro parque infantil. O que pretenden facer son parches. O que precisa a Praza de Placeres é un estudio en detalle para mellorar a estrutura xeral da plaza e potenciala. A remodelación que cabe na Plaza dos Praceres leva consigo o soterramento do tren, pois resulta demoledor que no Concello de Pontevedra, con tantos premios á mobilidade, exista unha plaza que, contradicindo unha sentenza que o declara ilegal, sexa atravesada por un tren de mercadorías. Están a decir que fan algo pola parroquia, sen quitar o que rompe a plaza, que é o tren. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Simplemente para agradecer que se acepte a emenda, e máis porque as cousas non acontecen porque sexan fenómenos climatolóxicos ou porque a culpa sexa do goberno municipal. A parroquia de Lourizán non ten campo de fútbol porque entre Ence, o Partido Popular e as cloacas do Estado ocupáronse de que non exista. Estamos en colaboración coas entidades da parroquia, nomeadamente a Comunidade de Montes e o equipo de fútbol e os seus homónimos da parroquia de Salcedo para solucionar este problema que crearon vostedes. Grazas. Sométese o asunto a votación. Votos en... Os termos da emenda están claros, non? Se acepta a emenda por parte do Partido Popular. Votos en contra da moción. Ningún. Abstencións. Ninguna tampouco. Votos a favor. Se aproba por unanimidade. Sorprendentemente. Eu non estaba entendendo nada. Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relacionada co estado dos vestiarios do campo de fútbol de Ponte Sampaio. Señor secretario, non ten o señor secretario. É a 9. É a 9. A de ratificación da urxencia. Dios mío, é que ando por diante dunha,
Por que vou por diante unha? Non sei. Ratificación da inclusión por urxencia de aprobación no seu caso da aprobación do Grupo Municipal do PSOE en relación coas emendas presentadas polo seu grupo parlamentario aos orzamentos da Xunta de Galicia. Como non hai dictamen da Comisión, sométese a consideración do Pleno a urxencia. Señor Fernández González, defenda vostede a urxencia. Iba a darlle a palabra, non? Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, brevemente, para justificar a urxencia por un feito doble, non? Por un lado, se justifica porque os orzamentos da Xunta serán debatidos e previsiblemente aprobados polo Parlamento de Galicia a principios de febreiro, ou debatimos esta moción neste pleno ou no vindeiro xa non terá ningún sentido porque xa estarán aprobados, non? E o seguinte argumento é, creo que a necesidade de trasladar ao partido político mayoritario que sustenta o goberno autonómico unha postura común de todos os grupos políticos de Pontevedra sobre a necesidade de que se lle dedique unha maior atención ao noso Concello neses orzamentos. Por eso, creemos que eso se pode facer a través do debate e aprobación desta moción e por eso consideramos que é urxente debatila neste pleno. Moitas gracias. Señor Fernández, algunha intervención neste sentido? Ninguna de momento. Sí que terá que haber algunha intervención. Señora da Silva Méndez, ten a palabra. Grazas, señor alcalde, para manifestar o voto en contra da urxencia do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego precisamente por algunha das cousas que acaba de decir o portavoz do PSOE. Efectivamente, o plazo para a presentación de emendas ao orzamento da Xunta no Parlamento de Galiza rematou a finais de decembro. Se realmente houvese intención de que se entrase nun debate nesta corporación sobre as necesidades non contempladas no orzamento, teríase feito con anterioridade ao remate dese plazo. Ademais, nos temos plena confianza no Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego, que ademais ten unha magnífica representación no concelleiro de Pontevedra, Luís Bará, na súa capacidade para negociar dentro do Parlamento de Galiza as cuestións que, como Bloque Nacionalista Galego e tamén como Concello de Pontevedra, entendemos que teñen que estar contempladas nos orzamentos da Xunta, tanto co grupo do PSDG como co de Marea, como do Partido Popular. Alá, se o PSOE non ten esa confianza no seu grupo parlamentar dirixido polo señor Leiceaga e onde tamén hai representación de Pontevedra para chegar a eses acordos en defensa dos intereses de Pontevedra. Ademais, como vostede ben sabe, na súa moción hai incorreccións, xa que os orzamentos galegos aproba o legislativo, o Executivo propón un proxecto de orzamentos e vostedes na súa moción pon que o Pleno inste o Goberno galego a asumir as enmendas. Nós temos moi claro o que é o Executivo e o que é o legislativo. Quen ten que asumir as enmendas é o Parlamento de Galiza. En todo caso, habería que dirixirse aos grupos parlamentares. Iso é unha evidencia máis de que esta emenda é absolutamente extemporánea e, desde logo, non é urxente. Algunha outra intervención ao respecto? Non sei se alguén pideu a palabra. Non, ninguén pideu a palabra. Señor Agustín Fernández pideu a palabra. Bueno, sorpréndeme un pouco a virulencia da intervención da portavoz do BNG. Parece que é unha cuestión, non sei, que lles afecta excesivamente. E eu entendo, sabe, porque entendo o papelón que ten que facer o señor Bará levándolle a contrario ao señor Lores, presentando enmendas, non? Tendo en conta que o señor Lores trouxonos aquí un orzamento dicindo que o goberno hai que deixalo gobernar e que non se poden presentar enmendas porque un goberno ten dereito a gobernar, e que os demais non podemos presentar enmendas, e agora o señor Bará chega ao Parlamento de Galicia e resulta que presenta enmendas, supoño que contra o criterio do señor Lores, porque entendemos que o señor Lores estaría de acordo en deixar gobernar o señor Feijóo co presuposto do señor Feijóo.
sin presentar enmendas. Nós non estamos nesta tesitura, nós creemos que se pode mellorar ese orzamento e creemos que se lle pode instar ao goberno da Xunta a que asuma as enmendas e que el mismo as presente no Parlamento de Galicia. Non fai falta dirixirse aos grupos parlamentarios. As outras cuestións acerca da confianza ou a desconfianza, esas son cuestións entre tamén vostedes e a señora Pontón, que tamén lle teñen vostedes moitísimo respeto a señora Pontón e as súas decisións. Eu non vou a entrar a valorar se vostedes, o seu grupo parlamentario, é mellor ou peor, ou hai maior ou menor exceso de confianza. O xeito e a sensación que teño eu é que o que temos nós é que vostedes non lles gusta moito debatir. Ese é o problema. Moitas gracias. Bueno, non é por... Agora falas tú, Carmen. Na Xunta de Portavoces se lle dixo ao señor que nós estaríamos dispostos a, non sei, a plantear algún... poñernos de acordo os grupos, porque todos os grupos parlamentares e todos os grupos municipais teñen representación no Parlamento da Xunta e presentan as súas mocións individualmente. É posible que haxa algunha moción ou algunha cuestión na que poidera haber acordo de todos os grupos municipais para presentalas con máis forza no Parlamento, pero que vostede negouse totalmente a debatir negouse totalmente, dixo, non, eu presento as miñas e tenemos que morir al palo todos aquí con as que presenta el PSOE. Nós tamén presentamos emendas. Entón, a min, sinceramente, presentar pola mañán ou polo día anterior unha cousa que efectivamente dixo, non me parece serio, non? Por lo tanto, nin serio nin urxente, non? Nin serio nin urxente. E que quede constancia de eso, de que nós temos intención, cando menos de plantear ese tema dentro da Xunta de Portavoces, que vostede non dou opción ninguna, se puxo ali un pouco alteradillo e dixo que vostede levaba eso e que queríamos votar en contra, que votáramos e punto. Bueno, señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Señor Fernández, como xa lle decía, eu non son virulenta, son vehemente, en todo caso, é certo. A min defender os intereses de Pontevedra é unha cousa que apasioname e a veces esa paixón se deixa ver nas intervencións. Pero non se preocupe que nesta segunda intervención non vou ser tan vehemente. Como xa lle expliquei na primeira intervención, hai un prazo para tramitar as enmendas no Parlamento. Se o grupo municipal do PSOE en Pontevedra tiña a intención de que houbese un acordo da corporación para trasladar, o lóxico sería que o tivese feito con anterioridade. De todas formas, queda moito exercicio orzamentario por diante e eu agardo que durante este exercicio orzamentario esta corporación teña moitas oportunidades de chegar a acordos unánimes en defensa dos intereses de Pontevedra para trasladarlle tanto o Goberno galego como o Goberno do Estado, porque son moitas as carencias que ten Pontevedra e que son responsabilidade tanto da Xunta como do Estado central. Non nos parece que este sexa o procedemento e, desde logo, non é urxente cando non é neste momento o Goberno galego quen dictamina os orzamentos, senón, como lle decía, é o legislativo e o Parlamento galego. En todo caso, nós, como decía, confiamos en que a defensa dos intereses de Pontevedra no Parlamento galego nesta fase do debate está perfectamente defendida polo Grupo Parlamentar do BNG. Sí, simplemente por as alusións do señor alcalde, que, estou moi interesado en ver a acta desa Xunta de Portavoces, porque seguro que eu en esa Xunta non estuven, porque o que está vostede contando non pasou. Non pasou. Vostedes non fixeron ninguna proposta para incluir ninguna enmenda súa nesta historia, simplemente dixeron que non veían que isto tuvera ninguna trascendencia e que non estaban de acordo e que non entendían por que se presentaba. Pero non sei se esa historia da vehemencia, se que me puxen alteradillo e tal, debe soñar vostede comigo, porque eu nesa xunta non estiven para falar deso. Por tanto, estou ansioso, non alterado, ansioso por ver o que pon o secretario na acta. Estou ansioso por ver o que pon o secretario na acta, porque se se recolle o que pasou ali, o que vostede contando foi noutra dimensión.
na que eu non estaba, noutra dimensión. En todo caso, a min dá má sensación de que hai algunha das enmendas do Partido Socialista que non lle gusta moito o BNG, e iso é entendible, non? Eu entendo, non pasa nada. Sometemos entón a urxencia a votación. Votos en contra da urxencia. 11. Abstencións. Ninguna. Votos a favor. Apróbase por maioría. Por lo tanto, debate esa moción. Señor Fernández, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, vamos a intentar ser o máis breves posible, porque en parte xa estuvemos debatindo, aínda que fose de forma indirecta. Decir simplemente, os anos de goberno do actual presidente da Xunta se caracterizan para Pontevedra por o olvido. O resumen das súas actuacións se condensa na palabra paralización. Paralizouse a ampliación de Montecelo, paralizouse o arranxo da chamada carreteira de Vilagarcía, paralizouse a construción dun novo centro Carlos Oroza, paralizouse o dragado da Ría, paralizouse o saneamento do rural. Todos estes anos serviron con estas paralizacións para que se creara un agravio comparativo, unha especie de débeda que aínda está pendente de saldar. E a pesares das tímidas promesas que se veñen facendo, estes orzamentos que se pretenden aprobar non poden colmar as nosas aspiracións, xa non só como grupo político, sino como cidadáns de Pontevedra. Ver como se dilata no tempo a ampliación de Montecelo, condenándonos a ver as obras se finalmente se fan ata a entrada da década seguinte, non é para estar satisfeitos. Ver como a estrada de Vilagarcía segue esperando un proxecto que xa estaba feito e consensuado cos veciños é decepcionante. Comprobar como a Xunta incumple o seu compromiso de colaborar co saneamento no rural é simplemente indignante. 3 exemplos de case 2 lustros perdidos. Os socialistas pensamos que todos os cidadáns de Pontevedra, con independencia do seu posicionamento político, estamos convencidos de que o noso Concello non foi ben tratado en todos estes anos e que vai sendo hora de que o Goberno autonómico nos teña máis en conta, máis alá de anuncios preelectorais. O Pleno do Concello é a representación máxima da vontade popular dos veciños e das veciñas de Pontevedra. E estamos seguros de que os que nos votaron a todos nós esperan tamén que actuemos máis alá dos intereses partidistas, buscando acadar o mellor para o futuro das vindeiras xeracións. Este é o espírito das emendas que presenta o Partido Socialista e este é o espírito que trae hoxe aquí esta moción. Trátase de trasladarlle á Xunta de Galicia que a clase política de Pontevedra está unida na defensa dos intereses básicos da cidade con independencia das cores políticas. As reclamacións que se fan nas emendas do Partido Socialista son facilmente asumibles por todos nós porque todos queremos a Pontevedra. Por tanto, solicitamos que se aproveite este pleno para facer a política que esperan de nós os veciños e lle traslademos á Xunta unha posición conxunta sobre as demandas do noso Concello. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Señora Rei, ten a palabra. Cidadáns nunca vai a estar en contra de ningunha proposta de mellora para o noso Concello. Esta moción, ademais, é como unha carta aos Reis Magos. Partida para o Hospital de Montecelo, dragado da Ría, execución da variante da Alba. Non podemos decir que non a nada. Inda creendo que este non é o foro, inda pensando que esta moción non serve absolutamente para nada, mesmo como a metade das intervencións, porque para arranxar un parque infantil damos voltas. O noso apoio absoluto a esta moción, firmamos onde haxa que firmar. Moitas grazas, señora Rei. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Ben, nos votamos a favor da urxencia porque na Xunta de Portavoces se acordou incluir esta moción na orde do día do pleno de hoxe, someténdoa previamente a urxencia, pero había ese acordo implícito. Bueno, eu, ao contrario que o señor Agustín Fernández, non me considero clase política, non? Por outro lado, tampouco entendo moito, dicía antes o señor Lores que non entendía un debate anterior, eu non entendo tampouco
esta proposta do Partido Socialista. Que sentido ten que un grupo municipal lle pida a outros grupos municipais que apoien as súas propostas nun ámbito distinto a este. Todos estamos e presentamos no Parlamento Galego as nosas emendas aos orzamentos da Xunta, os que estamos representados no Parlamento Galego, e como é lóxico, en algunhas coincidimos, en outras discrepamos. O que non logro entender é a que ven pedir o apoio para o PAC completo das enmendas do PSOE. Sería outro cantar se se tratase de paracidade dun asunto vital no que, ademais, non sobraría que houvese unanimidade. Eu podía citar aquí as emendas que presenta o grupo de En Marea, algunhas son coincidentes e outras non, pero creo que non ten sentido facelo desta maneira. Co máximo respeto, eu entendo esta moción como algo un pouco raro ou un pouco extravagante, e como ven como PAC completo, pois non nos queda outra que votar en contra da proposta. Moitas grazas, señor Rei. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, no tenemos nada que objetar a la urgencia, por eso hemos votado a favor de la urgencia, pero sencillamente el contenido nos parece un hecho novedoso y creo que no procede generar este tipo de iniciativas, puesto que denota más bien que usted confía muy poco en el Grupo Parlamentario Socialista en el Parlamento de Galicia. Si no lo cree lo suficientemente solvente al señor Leiceaga y el resto de compañeros como para defender por sí solos sus enmiendas, creo que ahí tienen un problema. Y por otra parte, me parece bastante pretencioso por parte del Grupo Socialista Municipal pretender decir que ustedes encarnan todas las demandas de los vecinos de Pontevedra y que no hay otras, puesto que yo creo que las elecciones no han reflejado eso. Cuando ustedes han obtenido 3 concejales de 25, creo que ustedes no encarnan precisamente la mayoría de necesidades y de deseos y de vocación representativa de los vecinos de Pontevedra. En todo caso, veo que ustedes en esas enmiendas, insisto, que creo que no procede aquí a hablar de este tema, de estas enmiendas del Grupo Socialista, creo que el foro es el Parlamento de Galicia, veo que ustedes solo meten hormigón, obras. ¿Y dónde está el aspecto social? Esto, por otra parte, creo que hay que considerarlo como una noticia positiva, puesto que da a entender que del aspecto social está perfecto el presupuesto del Gobierno de Feijóo. Y así es, porque de cada 10 euros que se invierten por parte del presupuesto de la Xunta de Galicia, 8 van destinados a gasto social. Creo que las ausencias en sus peticiones en este listado que usted enumera, pues denotan claramente que usted está conforme con el aspecto social. Y cuando empieza a hablar de infraestructuras, pues mire, yo creo que esto en el fondo refleja una pataleta del Partido Socialista ante la mayor inversión en Galicia por parte de la Xunta de Galicia en lustros, le diría yo. Hay cuestiones que están ya en marcha. El edificio judicial, 20 millones de euros, que está ahí para ver ya la obra. El dragado del Lérez está comprometido, pendiente de informes ambientales que hay que respetar, pero está comprometido. El proyecto del edificio de Benito Corval, del cual se van a beneficiar muchísimos colectivos de Pontevedra, así como la universidad. La variante de Alma, pues bueno, ya conoce usted el proyecto, con el que además el alcalde de Pontevedra está de acuerdo, se van a retocar unas cosas y yo creo que es positivo que va a salir adelante este proyecto. El Hospital Gran Montecelo, hombre, precisamente hoy se presenta el equipo redactor del plan funcional. Muy importante el plan funcional, porque esto va a determinar los servicios que va a tener y una de las reivindicaciones que yo pondré encima de la mesa será implementar y tener en cuenta un transporte adecuado hacia el hospital, que es una de las grandes carencias que tenemos hoy en día. El nuevo hospital que se haga tiene que estar perfectamente conectado con transporte público. Yo sé que aquí hablar ante el BNG de transporte público, eso es un sueño, ¿no? Que ellos no creen en el transporte público. Nosotros sí, y creemos que los usuarios del hospital, los vecinos de Pontevedra, deben tener transporte público y, por tanto, será una de las cosas que pongamos encima de la mesa. El saneamiento de la ría, están comprometidos ya más de 45 millones. La Xunta ya puso, sin ser competencia de la Xunta de Galicia, sino que es competencia de los ayuntamientos hacer el alcantarillado. Aún así, la Xunta puso en los últimos años 15 millones de euros, cuando otros ayuntamientos lo están haciendo con fondos propios, puesto que yo creo que si un ayuntamiento cobra
impuestos a sus vecinos para dar servicios, pues con esos impuestos debe acometer servicios. Aquí no, aquí el dinero parece que se dedica a otras cosas. Y un largo etcétera, señor Fernández. Nosotros no vamos a votar a favor, simplemente ya por una cuestión de concepto, porque nosotros creemos en el presupuesto del Gobierno de la Xunta de Galicia, creemos que es el mejor presupuesto y, por lo tanto, nosotros el que apoyamos es el que apoya nuestro grupo parlamentario en el Parlamento de Galicia y, por tanto, vamos a votar en contra de esta iniciativa. Y, por último, en relación a la intervención del portavoz de la Marea de Podemos, que dice que ellos no son clase política, señor Rey, usted es clase política porque está aquí ostentando un cargo político de representación y es una clase política que, por cierto, lo primero que pidieron nada más llegar al Ayuntamiento fue más fondos para el Grupo Municipal de Marea de Pontevedra. Esa fue su prioridad al llegar al Ayuntamiento de Pontevedra. Pues yo no quiero ser de esa clase política que usted defiende. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Señora da Silva Méndez, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bueno, pois a nós que nos parecía que esta emenda, que esta moción non é urxente para tratar neste pleno por todas as razóns que xa expliquei con anterioridade, quixera facer unha serie de consideracións e anunciar despois, posteriormente, cal vai ser o voto do BNG a mesma. En primeiro lugar, señor Moreira, parece ser que o único concello de Galiza donde a execución e financiamento do saneamento das redes primarias, das redes de interceptores, é competencia do Concello en Pontevedra, porque en Marín non pasa así, e non hai máis que ver os orzamentos da Xunta, o que se está executando e o que se vai executar no Concello de Marín. E, ademais, ter a imprudencia de decir que se lle cobran impostos aos veciños para facer esas infraestructuras, cando quen creou un imposto especial para as infraestructuras dese tipo foi a Xunta coa Lei 2010 de Aguas, na que se contempla o canon da agua precisamente para a execución de infraestructuras de saneamento e de abastecemento e o coeficiente de vertedura para o sostemento das sedares é, cando menos, imprudente. E vostede foi diputado, caramba, pasou por ali sin saber nin o que votaba, ou o que se decidía. O respecto da moción, a moción é que ten un carácter moi xenérico. Como descoñecemos, obviamente, porque isto non é o Parlamento de Galiza, as cuantías e as condicións específicas nas que se fala destas enmendas, podemos estar de acordo, obviamente, con que se asilicen as obras da ampliación do Hospital de Montecelo, con que haxa unha partida para o saneamento do rural, cando é máis que obvio que a Xunta ten unha débeda co Concello de Pontevedra nesa materia, é obvio que queremos que se invista no saneamento da ría e tamén que se vaya a Ence, porque é unha cousa moi importante que salga de aí. Tamén é obvio que queremos que se executa a variante de Alba, que se mellore a estrada de Vilagarcía, Pontevedra-Vilagarcía, as reformas do Carlos Oroza, todas esas cuestións, pero, bueno, tamén entendemos o que non estamos de acordo é con instar ao Goberno galego, como poderá entender, porque haberá que darlle traslado aos distintos grupos parlamentarios que son os que van decidir. Están neste momento na Comisión de Economía presidida polo socialista Abel Losada elaborando o dictamen dos orzamentos. Entón, bueno, o dictamen da ponencia. En todo caso, nós o que vamos a facer con respecto a isto é absternos, porque entendemos que estas cuestións son interesantes, por iso lle decía que se debeu facer de outra forma, porque tamén entendo que aquí hai aspectos concretos como o dragado da ría de Pontevedra, donde grupos desta corporación se manifestaron en contra dese dragado, aínda que despois solicitan o dragado da Coruña, pero bueno, o da do Burgo, pero iso é outra cousa. Aí xa cada un sabe o que defende e o que plantexa en cada sitio. Pero plantexala nestes términos en que vostede o fai inviabiliza un acordo previo ou sobre aqueles asuntos nos que hai coincidencia. Polo tanto, nós ímonos abster. E o respecto da clase política. Eu xa sei que falar destas cuestións a veces parece que non é competencia do Pleno, pero é que ningún membro do Grupo Municipal do BNG pertenece á clase política. Nos pertenecemos a clases sociais e defendemos intereses de clases sociais. Vostede saberá que clase social pertenece e os intereses de que clase social defende. Porque a loita de clases non desapareceu. Hubo quen dixera que estaba xa finiquitada, pero logo xa ve un señor moi importante e moi rico a decirnos que a loita de clases existe e van ganando os seus, señor Moreira. Ese é o problema. Desde logo,
Nós non somos clase política, somos persoas que queremos que se transforme a sociedade, que pensamos que o exercicio da política é algo digno e que hai que facer con moitísimo orgullo e con paixón, por suposto, de aí a miña vehemencia moitas veces, estamos moi orgullosos de formar parte dunha organización política como o Bloque Nacionalista Galego e de exercer sempre a política. Estemos en cargos institucionais ou non, porque tamén se fai política sen estar en cargos institucionais. E, polo tanto, moi orgullosos de exercer con dignidade a política e moi orgullosos da clase social a que pertenecemos, que é a que non vai ganando, señor Moreira, non é a súa. Moitas grazas, señora da Silva Méndez. Teño aquí anotados o señor Agustín Fernández. Sí, porque o señor Moreira estaría despois. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Ben, bueno, brevemente. Con respecto a algunhas das manifestacións que se fixeron por algún dos grupos sobre se a moción non sirve para nada ou se ten pouca trascendencia, non sei exactamente a palabra que utilizou o portavoz da Marea para falar deso, non? En todo caso, aquí temos pedido aos grupos municipais, todos os grupos municipais temos pedido que apoien posturas que afectan a outras administracións, instando a Xunta, instando a Administración do Estado. Non nos cansamos de instar e non pasou nada, por tanto non sei por que ten que pasar agora. En todo caso, aquí, se se fala de debates insólitos, se isto parece un debate insólito, se se fala de debates insólitos, lembrolles que aquí se debatiu unha proposta do partido que sustenta o grupo de goberno instando ao grupo de goberno a que non se instalara agora en Pontevedra. O sea, se vamos a falar de cousas insólitas, podemos falar de, cuestións casi de Guinness de los récords, non? Cada un que asuma a responsabilidade do que vota. Con respecto ao que dixo o portavoz do Partido Popular, hombre, é curioso a coincidencia de argumentos en algúns aspectos co BNG, non? Resulta bastante curioso. Con respecto do formigón e o aspecto social, o aspecto social nos orzamentos da Xunta ten un carácter xenérico que é difícil particularizar nunha cidade ou nun concello porque as partidas son moito máis abertas ou xenéricas. Non veña vostede aquí a falar de que vostedes son os campeóns das políticas sociais, porque evidentemente é difícil de creer. Con respecto ao que se está facendo ou que se pretende facer, é que hai unha deuda histórica tan enorme que hai cousiñas que están facendo vostedes agora que se deberían estar feitas fai 4 ou 5 anos. Chámese, por exemplo, edificio dos xulgados. Por tanto, non creo que eso sea para estar absolutamente satisfeitos, non? Con respecto ao carácter xenérico da moción, faise así precisamente para que poida ser asumido, porque se baixamos ao detalle, pois evidentemente ao mellor non poderíamos chegar a acordos. O que si sona raro é que se falen aquí da capacidade, da posibilidade de negociar por aqueles que foron incapaces de negociar un orzamento e que incluso mantuveron unha actitude pouco edificante, moi pouco edificante, cando se falou do tema dos orzamentos. E, en todo caso, aquí, a este pleno, transe moreas de mocións que non se negocian con nadie. Se traen aquí e se votan ou non se votan, e aquí se transaccionan ou non se transaccionan. Fai un momento asistimos a unha transacción entre o BNG e o Partido Popular e non pasa nada. É dicir, non é unha obriga á negociación. Simplemente, se se asume o contido ben, e se non se asume, pois cada un terá que votar o que considere oportuno e os ciudadanos xulgarán. Nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Agustín. Non sei se agora pedirás tú antes, pero non, vamos por orden outra vez. Señor Rei, ten a palabra, non pasa nada. Sí, eu é moi breve, non? O que mostrei é a miña extrañeza pola parte resolutiva desta moción, que di o Pleno do Concello insta ao Goberno galego a asumir as emendas referentes a Pontevedra planteadas polo Grupo Parlamentario do PSD-PSOE e, por que non,
as dos demais grupos. Bueno, quero dicir, o normal sería, nalgún tema no que haxa unanimidade, que sexa de interese para a cidade, pois intentar consensuar unha proposta conxunta. O que se nos ofrece un menú de prato único, pois non nos gusta o prato e pasamos sinxelamente. E sobre o da clase política, eu creo que é evidente que hai non estamos no mesmo grupo xente que cobra sobres e xente que representa aos cidadáns e que non cobra sobres de ninguén. Eso, por exemplo, non? Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor Rey. Gracias, señor presidente. Señor Rey, no sé a qué se refiere usted. Yo, lo único que sé es que en este grupo municipal nadie cobra sobres y que el único que vino aquí a pedir pasta pública fue usted. Vale. Y usted pidió una tarjeta para aparcar y luego se hizo la foto devolviéndola. Fue usted el que más insistió en tener tarjeta para aparcar. Eso fueron sus prioridades en el Ayuntamiento de las Mareas de Podemos. Pedir más pasta para su grupo municipal y cargo personal de confianza para su grupo municipal. Esa fue su reivindicación, nada más pasar el umbral de la puerta municipal. Esa es la clase política a la que yo no quiero defender. Solo le falta pedir también una Mastercard para darle brío y vida por ahí adelante. Eso es lo que le falta, señor Rey. Por otra parte, yendo al tema de la moción, señor Fernández, entiéndame bien. Yo creo que no son las formas estas de tramitar unas propuestas, porque cada grupo político tiene que defender sus propuestas, y yo creo que aquí lo que procede en su caso es que todos apoyemos al alcalde para que sea recibido por el presidente de la Xunta y ahí tramite todas las pretensiones y las prioridades para el Ayuntamiento de Pontevedra. Y ahí creo que tenemos que estar unidos porque sí que será el cauce representativo que consideramos adecuado, independientemente de que cada grupo por separado presente sus propuestas en el Parlamento de Galicia y las defienda, como creo que por otra parte es lógico. Y señora Da Silva, en la clase política caben todas las clases sociales. Ya sé que ustedes están en una élite que no está muy en contacto con la sociedad, Las preocupaciones que ustedes ven no son las preocupaciones que tienen los vecinos de Pontevedra. El gasto social no es el que desearían los vecinos de Pontevedra, sino que es mucho menos. Sus prioridades son otras. Y todos estamos viendo estos días cuáles son sus prioridades, pero no son las necesidades de los vecinos de Pontevedra. Por lo tanto, le invito a que dentro de esa clase social sea lo más beneficioso socialmente para los vecinos de Pontevedra. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señor Moreira. Señora Da Silva, brevemente. Alcalde, mire, señor Moreira, non me faja falar, que se eu lle contara. O asunto a votación. Votos en contra da moción do Partido Socialista. 10. Abstencións. 11. Votos a favor. 4. Rexéitase por... 3 e un 4. En contra foron 9. Como non, home? Porque foi o PP máis... 7 a 2, 9, sí, perdón. Me engañei na primeira conta. Pero a mí o outro salíame ben. É unha cousa, hoxe é un pleno, non me digas variado, votación variadita de todo tipo. Bueno, pasamos ao punto, a ver se é verdad, agora o punto número 10, non? Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relacionada co estado dos vestiarios do campo de fútbol de Ponte Sampaio. Señor secretario, leo o ditamen da comisión. Douche. A Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural ditaminou favorablemente a presente proposición cos únicos votos en contra dos representantes do Grupo Municipal do BNG. Moitas grazas, señor secretario. Señor Fernández González, ten a palabra. Bueno, gracias de novo, señor alcalde. Bueno, a verdade é que é un pouco deprimente que un asunto como este teña que vir hoxe a pleno. Polo que indica de incapacidade da xestión do Goberno e do señor alcalde. Incapacidade nunha doble dirección. Primeiro, porque ten vostede remitido unha solicitude ao Servicio de Costas para dotar de erva sintética o campo de Ponte Sampaio e se esquecen dos vestiarios.
e incapacidade porque unha vez detectado o erro e presentada unha moción polo Grupo Socialista, vostedes se empecinan en que veña a pleno en levarlle a contraria a lóxica. Porque non só son incapaces de reconocer un erro, senón que profundizan nel. O problema, no fondo, non son os vestuarios, señor alcalde. O problema é vostede, o seu goberno. Están vostedes instalados nunha deriva que non só trae suicios, señor Lores, sino que o que está conseguindo é que neste mandato haxa dúas Pontevedras. Unha, as das fotos, dos premios, que está moi ben, e outra, máis oscura, máis alonxada, que non está no centro dos focos, chámese Mollabao, chámese Verducido, chámese Ponte Sampaio, que non ten nada que ver coas fotos dos premios. E sería moi interesante que cando veñan ilustres visitantes a Pontevedra a visitar esta cidade, que queren coñecer a cidade real, ademais de darse unha volta por a rúa Benito Corval, pois os leve vostede dar unha volta por os vestiarios de Ponte Sampaio. E lles explique, ademais, lles diga que os socialistas instamos a que se arranxasen os vestuarios, pero vostedes non o consideraron prioritario. Os terrenos son de dominio público marítimo terrestre, iso xa o sabemos, e xa sabemos que se leva tempo intentando a súa desafectación. Conseguiuse o do colexio, pero esta se resiste. E ben que podería o Partido Popular botar unha man tamén nesa historia e non estar criticando todo o que fan os demais. Pero o caso é que os terrenos son de dominio público marítimo terrestre. Vostedes decidiron pedir unha autorización para actuar sobre o terreno de xogo. E nos parece perfecto, nos parece ben. Non nos gusta moito o seu sentido da democracia e da participación, porque o asunto non se tratou en ningún consello parroquial, basicamente porque vostedes nos consellos parroquiales só van ali onde teñen amigos, pero, no fondo, nos parece ben. Nos parece ben que se fagan cousas en Ponte Sampaio. Pero o certo é que no proxecto que vostedes presentaron ao Servicio de Costas esqueceron incluir o arranxo dos vestuarios, alo menos un arranxo provisional que solventase os graves problemas con que se topan para utilizalos. E o certo é que é un olvido difícil de explicar, non? Ou sí. É un olvido porque as cousas se improvisan. E se espera a última hora, se lles mete presa aos funcionarios e non se supervisa. O importante para vostedes non é a decentar o campo. O importante é vender a noticia media docena de veces. Viven nunha permanente estrategia vostedes de corte electoral e definen as prioridades según lle dean votos ou non. E así non se goberna ben. Así non se goberna ben e así o barco no que vamos todos vai contra as pedras, señor Lores. Este é un asunto fácil de arranxar, non ten ningún problema. Eu só podo entendelo ese empecinamiento dende o fondo da súa soberbia, ese pecado capital que vostede di que non ten. Pero o normal, nun goberno normal, sería que se asumise o plantexamento que se fai na moción este asunto se estivera xa presentando no Servicio de Costas un anexo para solventar este problema sin ter que vir hoxe aquí ao Pleno a facer esta intervención. E estes pequenos detalles son os que van marcando os declives, señor Lores. A mellor vostede non se dá conta, pero estes pequenos detalles, que poden parecerlle vostede un pequeno detalle, son os que van marcando os declives. Nós esperamos que impere a cordura e que o tema se arregle con un cambio de actitude pola súa banda. Nada máis, moitas gracias. Señor Fernández González, señora Beigón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Perdón. Señora Rey, ten a palabra pedida antes. Grazas. O que esta moción ven a decir é que hai unha necesidade que hai que resolvela. Aos nenos e as nenas que a sofren dalles igual de quen sexa a competencia o que precisan e piden son uns vestuarios dignos. Por tanto, é urxente e se pode elaborar ese proxecto de actuación que se faga. E se non, por que non se instalan uns vestuarios provisionais cunhas medidas de saúde e de higiene mínimas? Os rapaces o merecen. Pois resolvamos que ao final é o único que importa. Moitas grazas, señora Rey.
señor Abeigón. Señora Carmen Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. Se como nos comunicaron na comisión, as obras deben realizarse no verán para respetar os equipos que están entrenando ali neste momento, será preciso empezar xa cos trámites o máis asiña posible para que, chegado o momento do comenzo das obras, estén todos os permisos necesarios. Entendemos a urxencia de que se resolvan as deficiencias e que se acondicionen os vestiarios deste campo de fútbol, do cal existe un proxecto, pero sen contar cos vestiarios nesta parte das instalacións. Isto amosa un nulo interese do equipo do Goberno de mantemento do público. O desleixo é evidente e palpable, o están padecendo todas as persoas que acoden a este campo. Máximo, tendo en conta que se intenta vender por parte do equipo de Goberno que esta é unha cidade amable coas persoas para vivir, pero non para usar uns vestiarios dun campo de fútbol. Naturalmente, nos vimos a votar a favor desta proposta. Moitas grazas. Grazas, señora Moreira. Señora Abeigón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Quiero aprovechar mi turno. Ai, perdón, señor Abeigón, non era... Gracias, señor alcalde. Ainda non acabei. Non aproveite usted o seu turno para soltarnos outro rollito desos. Faga o favor, porque de verdad que temos unha paciencia grande, porque de 5 minutos que dura a moción, pues 14 son de unas historias para non dormir. Oiga, mire usted, faga o favor de aterse ao punto, faga o favor. Bueno, eu teño o deber de dirixir os debates, vale? E, polo tanto, lle pido amablemente ao señor Abeigón que non nos conte historias para non dormir, que fale directamente do tema que estamos falando. Por respeto a todos os que estamos aquí e ao público que está escoitando. Vale? Es que, claro, unha cousa pode ser, bueno, algo é, en fin, pero non todo, O 70% soltarnos un rollo e logo depois vai a falar do tema 3 minutos. Por favor. Non é serio eso, Señor, déalle outra vez que se volveu a borrar. Moitas grazas. Ten a palabra a señora... Gracias, señor alcalde. Vamos a ver. Yo creo que tengo el suficiente juicio para saber lo que tengo que decir y cuándo lo tengo que decir. Y con lo cual todas mis intervenciones se ajustan al tiempo del reglamento del Pleno, que le dije en su día que usted lo desconoce. Entonces, le ruego que sea respetuoso conmigo y ahora quiero aprovechar mi turno de intervención para dirigirme al señor don Luis Rey, al que pocas veces le voy a hablar de forma tan seria. Usted, señor Rey, si tiene constancia de lo que nos acaba de acusar, vaya a un juzgado y denúncielo. Si no, le ruego que lo retire y pida perdón y que por favor pida perdón. Yo normalmente suelo hablar en un tono más distendido, propio de un concejal que lo que persigue es resolver problemas y no insultar ni faltar el respeto a nadie. Y en este caso, repito, probablemente me parece de tal calado esta moción que probablemente ya anticipo, señor alcalde, que agote mi tiempo de intervención. Señor Fernández don Agustín, entre moción y moción he consultado el pobre, anticuado y deficitario censo de instalaciones deportivas del Concello de Pontevedra, donde no aparece por ningún lado las pistas de tenis a las que usted hace referencia. Quizás usted cuando fue concejal de deportes era su intención actualizarlo, pero no lo ha hecho. Yo es que tengo este defecto de consultar y de guiarme por los documentos oficiales. Mire, analizadas y leídas detenidamente las mociones que usted presenta, creo que usted cuando viene al Pleno con algún asunto de materia deportiva, usted viene a fastidiar. Sí, usted viene a fastidiar. Es más, yo creo que usted se hace la pregunta de a ver cómo puedo fastidiar más un concejal de deportes que no hizo nada durante 4 años cobrando una dedicación exclusiva. Y la respuesta pues sería pasarme a la oposición, seguir cobrando desde allí la exclusiva y reclamar lo que tenía que haber hecho cuando era concejal de gobierno. Pero incluso en este proceso de meditación ha logrado algo todavía que fastidia más concretamente a los vecinos y a los concejales de esta corporación, que es presentar una moción para erigirse el salvador del deporte en la parroquia de Ponte Sampayo, o lo que es lo mismo el Robin Hood del fútbol de Ponte Sampayo.
Usted fue 1.460 días concejal de deportes, tuvo 1.460 oportunidades para resolver el serio problema de los vestuarios de campo de fútbol de Ponte Sampaio. Y viene ahora aquí instando al Gobierno para que elabore con carácter de urgencia un proyecto de adaptación sobre los vestuarios del campo de fútbol de Ponte Sampaio con el objetivo de proceder a su rehabilitación, algo que hasta hace poco más de un año podía usted solucionar con una sencilla y simple llamada de teléfono. Al leer su moción, lo primero que me llama la atención es que usted la confecciona porque se ha enterado por la prensa del deficiente estado de los vestuarios. Concretamente dice, tras observar na prensa as queixas dos membros da escola de fútbol, tuvo que enterarse por la prensa, como si usted esto le resultase novedoso. 2 párrafos máis abajo dice, textualmente, basten como exemplo as fotos que se asuntan. Aquí las fotos no aparecen por ningún lado. Y eso que podía ser un documento gráfico que podían ilustrar la precariedad en la que se encuentran los vestuarios. Es más, en la Comisión de Bienestar nos recuerdan que no adjuntan las fotos, se comprometen a facilitarlas y hasta ahora estamos esperando a que nos las den. Mire, le voy a describir brevemente el contenido de las fotos, cuyo álbum se podía titular Los vestuarios del campo de Ponte Sampaio, un homenaje a la palabra penuria. Paredes con humedades por todas partes y agrietadas con peligro de desplome. Agujeros en el baño por los que se suelen colar las ratas que, a decir verdad y visto lo visto, no pasan porque hace frío. Lo que sí hemos visto son las zonas de acceso de todos los alrededores que están a la vista. Lo que merece un capítulo aparte son los inodoros. Estos ya son un ejemplo de diseño. Lo primero que se encuentra el visitante es la dificultad de determinar el color de los sanitarios. En los mismos hay bacterias para las bacterias. Lógicamente, impera el minimalismo. No tienen asiento, no tienen tapa. Y hubo un pequeño detalle que luego entendí, que es que ni siquiera tienen portarrollos ni escobilla. Para la luz hay que encender el móvil. En definitiva, un lugar lóbrego, sucio y, desde luego, insalubre. Ni qué decir tiene aquí la ausencia de puertas en el inodoro. Es la primera vez que veo unos vestuarios en una instalación deportiva donde los váteres no tienen puerta. Es algo realmente lamentable. Ahora que hay un brote de gastroenteritis, señor Fernández, don Agustín, yo no me quiero imaginar si a usted le entra un apretón y se va a los baños que tenemos aquí abajo. Imagínese sin puertas e imagínese uno de nosotros yendo a orinar. ¿Qué imagen o qué escena se podría dar? Y esta falta de intimidad es la que sufren y la que padecen a diario más de 110 niños de entre 3 y 14 años de la Escuela Juvenil de Fútbol del Verdugo y todos los jugadores mayores y los del Club de Veteranos de la Unión Sampaio. Y nosotros, don Agustín, no somos más que ningún vecino de Ponte Sampaio. Mire, no hay en toda Pontevedra una caseta o vestuario de obra que esté peor que el vestuario de Ponte Sampaio. Ninguno. Y hasta aquí podíamos considerar la primera parte de la moción, pero ahora vamos a hablar de la moción que presentó en su día, en el 2013, una compañera de este grupo municipal, doña Eloísa Nogueira. Usted, en su réplica, contesta así. Hai temas que deberían tratarse e consensuarse con toda a parroquia e tamén con todas as forzas políticas. Yo non sei que entiende usted por el concepto de parroquia. 2 personas, 3 personas. Desde luego, nuestro portavoz, mi compañero José Luis Martín y yo nos hemos reunido con los clubs de fútbol, nos hemos reunido con la Asociación de Vecinos de Héroes de Ponte Sampaio, hemos asistido in situ con la jefa territorial de Costas, y llevamos 4 años perdidos, señor Fernández, por la desidia del gobierno local del cual usted formó parte. Y repito, los problemas de estos vecinos podían haber tenido solución desde el año 2013. Esto fue unas declaraciones que hizo el señor Moreira por una moción que presentó, que es la que acabo de citarle, de nuestra compañera Eloísa Nogueira, al bipartito para que se iniciaran los trámites de desafectación del recinto deportivo y también de la plaza de Asunqueira, moción que fue rechazada por los nacionalistas, por el bloque y por ustedes. Hace 4 años el bloque decía que el campo de fútbol en su actual localización no podía estar. Ahora dice que sí. De hecho, está que en la comisión intentaron sin éxito, convencer a su compañera
y afortunadamente no aceptó, porque si hubiera sido así estaríamos otra temporada más donde niños, adultos y mayores, porque repito, juegan veteranos, se estarían cambiando en unas instalaciones, repito, tercermundistas. El gobierno del señor Lores, cuando solicite la desafectación, que ya lo solicitó, pero que lo vuelva a hacer, se va a dar cuenta que de forma provisional va a contar con el permiso para poder acometer esa reforma. Y nosotros vamos a votar a favor de la moción y le pedimos también a los demás grupos que lo hagan, en este caso al bloque, porque por la moción sabemos que ha salido a favor. Aunque sabemos que en la comisión el bloque ha votado en contra. El bloque no quiere que los vecinos de Ponte Sampaio y especialmente los niños se cambien en un vestuario digno. Y con lo cual vamos a votar a favor solicitando que en dicho proyecto se equipe ese vestuario con taquillas, con bancos, con colgadores, con dosificadores de jabón, con secamanos, portarrollos de papel higiénico, un espejo inastillable y mobiliario para el almacén del vestuario del árbitro. Porque entendemos que esta es una deuda que se tiene con la parroquia y los vecinos de Ponte Sampaio y porque más que una cuestión deportiva se trata de una cuestión de salubridad. También la apoyamos porque, visto lo visto, especialmente su actitud, estamos temerosos de que usted mismo, señor Fernández, la vote en contra. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Beigón. Señor González Carballo, ten a palabra. Sí, moitas gracias. Bos días outra vez. É que non sei se estamos falando da mesma cousa ou falamos de cousas diferentes. Porque, claro, o señor Fernández nos deixou todas as instalacións deportivas niqueladas, quedaron niqueladas, pero claro, era como aquelo de Superagente 86, despois de ler este mensaxe se autodestruirá. E entón é exactamente o mismo, é dicir, estaban niqueladas, pero tiñan unha data de caducidade e quedaron feitas unha zaurda. Bien. De todas maneiras, é que eu falo habitualmente coas xuntas directivas dos dous clubs que están ali, que son en concreto o Club de Fútbol Unión Sampaio e a Asociación Xuvenil Deportiva Verdugo ou Verduxo, que non sei exactamente, a veces poñen dunha maneira ou a veces de outra. Ben, que en concreto, para maior abondamento, no Unión Sampaio son Juan Luis Acuña, Julio Vidal, Martín Casal, Lorena Blanco, César Casal, Enrique Comesaña e Gustavo Miñán. Esos son os da directiva do Unión Sampaio. E da Asociación Deportiva son Manuel Gómez Ponte, Francisco Javier Durán, Estela María Sandra Couso, Marcos Barreiro, Celso González e José Humberto Moreira. Sí, Estela María Sandra Couso Bará. Bien. Entón, quero dicir, tiven habitualmente reunións con eles, estivamos falando do tema do campo, se vai encargar o proxecto, ou de feito xa está encargado o proxecto, se tramitou en Costas, se está tramitado, lle pode pasar o meu compañeiro que leva patrimonio, digamos, a solicitude, e está no propio tal, de desafectación en concreto o 22 de 4 de 2015. Hai casi 2 anos que está solicitada a desafectación en Costas. E despois de 7 meses nos manda un escrito Costas de que ampliemos o ámbito, porque se referiu ao campo de fútbol, e entón dice, no, por que non é o mercado, o Torreiro da Festa, a zona do nave de piragüistas, etc. Entón resulta que yo mandamos ampliada a solicitude. Despois, tamén, ao cabo de 2 meses máis, solicitan o compromiso e certificado do Concello. Se lle remitiu isto o 15 do 4 do 16, é dicir, hai xa 8 meses pasados, e a día de hoxe non nos consta que se publicara o anuncio para a desafectación, ou para a desafectación. Ben. E, sin embargo, en Costas, pois, non nos consta que teñan feito ningún papel, agora que si se o van a mandar a Madrid ou non sei que historias, pero, bueno, eso é tal. Leva peor ritmo que levou o colexio no seu día. Nas
dependencias de costas. Ben, entonces, nós falamos con estas persoas, sabedoras de que non é bo facer investimentos que despois se van a tirar, entonces o que está falado coas directivas é facer labores de mantenimento e, digamos, pequenos arranxos, incluídos os vestuarios. É o que está falado con eles na última reunión, día 16 deste mes. E, en todo caso, pois o que solicitan estas dúas directivas é que se axilicen os trámites da desafectación. Por tanto, non creo que vostedes falaran, aínda que teño que reconocer que 3 concelleiros do PP de Pontevedra se reuniron con 3 militantes do PP de Ponte Sampaio en Ponte Sampaio para falar do campo de fútbol, a que asistiu unha persona que é directiva para abrirlle. Esa é a única cuestión. E levaban como escopeta a xefa provincial de Costas. É dicir, esa é a situación real. Pero o que realmente tiñan que facer é exixirlle que axilicen a desafectación, non. En todo caso, o único que fan é desculpar, e así as declaracións de Jacobo Moreira, que dice se trabaja en la desafectación de esas parcelas, aunque non se fijó un plazo concreto. Entón, claro, a Costas se lle permite todo porque son de los nuestros e, sin embargo, despois se arrea a estopa que se queira. Entón, mire, en Ponte Sampaio nós vamos a facer un proxecto moito máis ambicioso do que vostedes pretenden. Pretendemos facer un campo de fútbol con vestiarios, etc. Que vostedes non o queren. É máis, o autor da moción pedía que se restaran do partida de infraestructuras deportivas que era de 2 millóns de euros, se pedía que se restaran 1.400.000 en concreto. 1 millón por un lado, no, perdona, 1 millón nunha das veces e noutra 400.000. Lo tengo aquí. Bueno, entonces, esa é a cuestión, é dicir, entonces, bueno, pois colla usted as súas propias enmendas, é o que quere que lle diga. Bueno, total que, en definitiva, o que procedería, eu non sei se o autor da moción está de acordo, é que se exixa a xefatura de Costas que axilice os trámites da desafectación. E, por outro lado, nos consensuamos cos clubes todas as súas demandas e seguiremoslo facendo tal como o fixemos até agora. E, por tanto, se eles nos piden esas labores de mantenimento nos tal, se van a facer unha vez que estén definidas perfectamente, que están os técnicos mirándoas. Por tanto, non há lugar a esta moción, o que si há lugar é a que se solicite de Costas a, digamos, a axilización de eses trámites. E nada máis. Moitas grazas, señor González Carballo. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Bueno, vamos a ver. Levan vostedes gobernando en solitario 18 meses, ano e medio, e é absolutamente risible vir agora aquí a buscar enemigos exteriores para justificar a súa incompetencia. Primeiro, no mandato anterior non se recibiu, que a mí me conste, queixa algunha acerca do campo de Ponte Sampaio. Pero de verdade que me sinto apenado, apenado por vostedes que están metidos nunha trincheira sen saber que facer. Porque parecen talmente colexiales, botándolle a culpa do borrón no cuaderno o seu compañeiro de pupitre. E fano sin ruborizarse, fano vostedes sin ruborizarse. Debe ser o callo que teñen de enganar tanto. Eu nin debería contestar ese tipo de argumentos, pero, a ver, mire, a desafectación dos terreos non é competencia da Concellería de Deportes. Non é competencia da Concellería, é competencia da Concellería de Patrimonio, que curiosamente é o mesmo neste mandato que era no mandato anterior. Por tanto, está sentado detrás de vostede. Se ten algunha cuestión, pregúntelle a él. A él lle compete a tramitación deste procedimento tal e como se fixo no colexio e tal e como vostede recoñeceu que se fixo xa no mandato pasado, ao finales do mandato pasado, exactamente o día do meu cumpleanos, o 22 de abril. E, por outra banda, coñecerá vostede tamén que
fai 18 meses que cambiou o goberno da Diputación e, en teoría, agora hai moitas máis posibilidades de conseguir inversións en infraestructuras das que había fai 18 meses. Unhas posibilidades que, alo menos, existen e que non existían anteriormente. Non sei se se decatou de que temos, incluso nesta corporación, un vicepresidente da Diputación. O mellor os cidadáns de Pontevedra non se decataron todavía, pero temos un vicepresidente da Diputación. Por lo tanto, hai moitas máis posibilidades de inversión, porque facer un campo e botar hierba sintética a un campo costa uns cartos que non tiñamos no mandato pasado e por eso non se facían estas cousas. Aclarado isto, eu insisto en dicirlle, sin decir a verdad, non se arranxa nada. Non se arranxa nada mentindo, porque vostede pode convencer aos convencidos, tanto o portavoz do BNG como o portavoz do Partido Popular. Pero a realidade é que os nenos están entrenando nun campo en malas condicións en Ponte Sampaio e teñen que ir a facer as súas necesidades fora dos vestiarios. E a realidade, señor González, é que non fai falta desafectación para actuar sobre o campo. De feito, vostedes presentaron unha solicitude e un proxecto en xaneiro deste ano. Presentaron, está aquí, un proxecto básico de campo de fútbol de herba sintética en Ponte Sampaio, Pontevedra, xaneiro 2016. Bueno, perdón, do ano pasado, claro, non deste ano, do ano pasado, xaneiro de 2016. Presentaron un proxecto para o cual lle dan autorización o 15 de marzo de 2016. Teñen autorización para actuar sobre o campo. O que ocurre que no proxecto que vostedes presentaron non se inclúen os vestiarios, pero sí a herba sintética. Por lo tanto, hai unha autorización de costas desde o ano 2016 para poder actuar sobre ese campo. Non veñan a decir agora que fai falta desafectación cando aquí o que di é que as obras a llevar deben ajustarse a las descritas en el proyecto presentado en las oficinas deste servicio provincial, que é o que presentaron vostedes, proxecto básico de campo de fútbol de herba sintética. Presentan un proxecto e o aceptan. Non hai ningún problema para actuar sobre ese campo. Non veñan a vostedes agora aquí a enfangar o tema con que si se necesita desafectación, que evidentemente que é o que debemos buscar, e que se vostedes traen aquí unha moción instando a axilización do procedimento de desafectación, contarán con noso apoio. Como non vamos a contar con noso apoio? Contarán con noso apoio. Se vostedes traen esa moción aquí, non se preocupen que nós vamos a apoiala. Pero neste momento, para arranxar os vestiarios, non fai falta a desafectación do campo. E entón, estar vostedes buscando culpables no pasado, o pasado xa está. Xa houve unhas eleccións, xa vostedes sacaron uns concelleiros, o Partido Socialista sacou outros, e agora lles compete a vostedes demostrar que son os máis mejores del mundo. Eso que lles compete a vostedes. Non estar botando tinta de calamar, que eso se lles dá moi ben, eso de buscar enemigos exteriores se lles dá fantásticamente. Ahora, intentar chegar a acordos se lles dá moi mal, pero que isto xa é sangrante. Porque eu non sei con quen falou vostede, pero os que se sentaron comigo a dar unha rolda de prensa foron dous entrenadores do Verdugo, ou Verduxo, non sei moi ben. Dous entrenadores. Os que sacaron fotografías que están na prensa de como están os vestiarios foron eles, non fun eu, foron eles os que trouxeron as fotografías. E os que presentaron un proxecto foron vostedes. Vostedes presentaron este proxecto. Como di que non está presentado? Xaneiro de 2016 e aprobado en marzo de 2016 por o Servicio de Costas. Esa é a realidade. Por lo tanto, se vostedes se olvidan de poñer os vestuarios, recoñezan e arreglamos o asunto e aquí paz e despois gloria. Pero non, señor. Vostedes só buscan a rentabilidade política. Vostedes só buscan erosionar al rival. Vostedes só buscan a ver como consiguen máis votos. E así é moi complicado. Así é moi complicado, señor González. É moi complicado incluso gobernar, porque non se pode gobernar a golpe de ocurrencia. Hai que gobernar dende un proxecto político, desde un programa, desde unha xestión, desde unha folla de ruta. E vostedes non a teñen.
Ese é o problema, que vostedes non a teñen, non só neste asunto, sino en moitos outros asuntos. Non a teñen. E cada día que pasa, cada mes que pasa, vaise descubrindo máis. E é un problema enorme para Pontevedra esa situación. Nos insistimos en que é necesario actuar canto antes sobre os vestiarios, que non vale con facer pequenos arranxos de mantemento, que hai que ir máis alá e que se o Servicio de Costas permite as actuacións, por que non facelas? Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Abeigón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Señor González Carballo, le emplazo a que ahora mismo, perdón, le pida permiso para poder intervenir y actuar en los 13º mundistas vestuarios del campo de fútbol de Ponte Sampaio a la jefa territorial de Costas. Ahora mismo. Mire, no sabe el consuelo tan grande que me da cuando usted dice que llegaron a acuerdo con el Club Unión Ponte Sampaio y la Escuela de Fútbol para decentar, como dixo textualmente, facer certos arranxos e o mantenimento puntual das instalacións. Porque non me quiero imaginar como podían estar antes. La única verdad que ha dicho el señor Fernández, hoy es que el campo está altamente deteriorado y las condiciones son muy precarias. Me da la impresión de que a usted, señor González, le preocupa más que hayan ido allí 3 concejales del Partido Popular, se hayan reunido con los vecinos, con los clubes deportivos y con la jefa territorial de Costas, que ha hecho un esfuerzo por explicarnos cuál es la voluntad de esta entidad por dar solución, a que fuéramos a arreglar los problemas de los vecinos de Ponte Sampaio, que están francamente marginados. Usted a día de hoy no le ha pedido permiso a la jefa territorial de Costas de la necesidad de arreglar los vestuarios y el campo. Y le repito, le emplazo a que lo haga porque le garantizo que no le denegarán el permiso y si así fuera me lo puede usted trasladar en el próximo pleno. En cualquier caso, menos mal que ahora se dan cuenta de que la ubicación actual del campo es la idónea y lo malo es que han tenido que pasar 4 años donde los perjudicados son los vecinos de Ponte Sampaio. Y decir que los vecinos de Ponte Sampaio son tan vecinos de Pontevedra como los vecinos de Benito Corval o de la Plaza de España. Menos saberes y más haceres, señor González. Nada más. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Abeigón. Gracias por esa resposta breve. E pasamos ao señor González Carballo, que ten a palabra. Moitas gracias. En todo caso, agradecerlle ao representante do Partido Socialista que recoñecera explícitamente que non se reuniu con ningunha das directivas nin con ningún membro das directivas, que o acaba de decir, e en todo caso, proxecto político teñen vostedes, non é no e xa está. É dicir, ese é o seu proxecto político. Está moi ben, pero bueno. E con relación ao representante do Partido Popular, non minta, porque non se reuniron coas directivas nin do Verduxo, nin de o Club de Fútbol Unión Sampaio. Estuvo con vostedes cando estiveron ali los 3 señores, que está aquí na foto, eu non me dedico a ir por aí a ver a súa axenda, ni moito menos. Estaba o presidente e con ustedes, que foi efectivamente o que lles foi a abrir, que pediron. É dicir, o que me dixeron da directiva, non chamaron os do PP para que lle abramos o campo. O sea, esta é a información que teño do asunto que hasta me comentaron eso. Por tanto, a día de onte, que ainda falei con eles, non mantiveran reunión coas directivas. Entón, non minta, non? E, en todo caso, a min me encanta esas dosis de despotismo ilustrado. Non o piden os clubs de fútbol, pero nosotros sí queremos que se haga. Así me gusta, como Dios manda. Moitas gracias. Señor González, yo no tengo por costumbre, no es uno de mis defectos, mentir. Tendré otros, pero no... No, é verdade, perdón, pensei que era o autor da moción, perdón. Señora Abeigón, o sinto. Señor Fernández González, ten un turno de peche.
Estaba confundíndome. Para pechar o asunto é que a verdade a diga que non o seu porquero. Se reúna un con as directivas ou non se reúna, os vestiarios están mal. Se reúna ou non se reúna, vostedes presentaron unha solicitude para facer un campo de herba sintética en xaneiro do 16. Se reúna ou non se reúna, vostedes teñen a autorización para facer o campo de herba sintética desde o 15 de marzo de 2016, con salida o 16 de marzo. Esa é a realidade. Se reúna vostede ou non se reúna coas directivas. A realidade é esa. E a realidade é que neste proxecto non están contemplados os vestiarios. E vostedes, dende marzo de 2016, non fixeron nada. Eso pode vostede reunirse con quen queira. Pero a realidade é terca. E esta é a realidade, nada máis. Moitas gracias. Grazas, señor Agustín Fernández. Sometemos entón o asunto a votación. Votos en contra da proposición do Partido Socialista. 11. Abstencións. Ningunha. Votos a favor. 13. Apróbase por maioría da corporación. Pasamos ao punto seguinte. Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE en relación ao incremento do número de traballadores sociais no Concello e outros extremos relacionados. Señor secretario, ten a palabra. A presente proposición foi dictaminada na Comisión de Benestar Social, Cultural e Dinamización Sociocultural favorablemente coa única abstención dos representantes do Grupo Municipal do BNG. Moitas grazas, señor secretario. Señora Castro Rey, ten a palabra. Sí, nos esperamos a presentar esta moción a ver que pasaba a resulta dos orzamentos, pero como vemos que seguen a mesma liña, pois vimos obligados a presentala con urxencia. O motivo desta moción é que entendemos que a situación en Pontevedra en relación ao número das traballadoras sociais que existen e que prestan os seus servicios de atención primaria dividido en diferentes zonas xeográficas é insostible. Insostible tanto para os profesionais que ven desbordadas de traballo, impedindo poder levar a cabo un servicio de calidade, como para as familias demandantes destes servicios, as cales teñen un prazo de espera de mínimo un mes para ser atendidas. Prazo que incrementase no caso de Monteporreiro, que é hasta 2 meses. Por exemplo, a día de hoxe, o primer día disponible de plazo é a mediados de marzo. Parécenos increíble que dende hai anos as partidas orzamentarias destinadas a estes fins atópense estancadas, tendo en conta o aumento da demanda de atención derivada a diferentes motivos como a crisis económica, o esgotamento das prestacións por desempleo, e que fan que dende o ano 2012 a población atendida polas traballadoras sociais en Pontevedra aumentara un 31,29%. Esta situación de urxencia e necesidade de mellora do servicio xa foi posta en coñecemento da concelleira competente en repetidas ocasións por parte dos funcionarios do servizo. A última vez por escrito no mes de setembro, donde as técnicas xefas de Servizo de Benestar Social presentaron por rexistro unha proposta de mellora do servicio, na cal indican que o Servicio de Benestar atópase cunha sobrecarga generalizada de traballo. As traballadoras sociais están desbordadas, teñen lista de espera que se acumulan semana tras semana. Ven con ansiedade as súas vacacións ou as súas ausencias por enfermidade, xa que saben que o seu regreso, ao non ser cubertas as súas plazas, o traballo duplicarase. Tal e como están, a situación ante calquer tipo de programa novo ou situación que pora surdir, desbórdase. Como exemplo temos o que ocorreu coas axudas aos titulares das vivendas do polígono de Valdecorvos, nas que tiveron que facer abundantes horas extras. Esta situación agudízase cando falamos de Monteporreiro, xa que alí a demanda social duplícase, as instalacións non son axeitadas e as traballadoras están totalmente desbordadas, chegando incluso o ano pasado a causar unha situación de problemas para a súa saúde. O Goberno municipal é consciente deste desbordamento e da necesidade de aumento de persoal, pero en vez de intentar solucionar o problema, o parchea. O parchea con medidas como a contratación no verán dunha traballadora social por acumulación de tarefas durante 6 meses, que o ven facendo dentro do ano 2015, proba que confirma a necesidade de máis traballadoras sociales, ou a maiores a contratación de 2 traballadoras sociais a través do plan concertado.
Contratación financiada por fondos europeos, pero que ten un carácter temporal, 4 meses, polo que este mes de marzo finaliza, deixando este traballo sen concluir e a espera do que disponga a Consellería. Doutra banda, estas traballadoras sociais do plan concertado non alivia, como dixo a concelleira na comisión, o 60% nin o 0% do traballo das fixas do Concello, xa que esta función destas traballadoras sociais temporais é o controle e seguimento do RISGA. Traballo que o seu día facía o equipo de inclusión, formado por 2 traballadoras sociais e unha educadora, e que o BNG prescindiu. Polo que dende hai anos, e debido á sobrecarga de traballo que ten as traballadoras sociales, non poden realizarlo de forma individualizada, senón que sacan oco con carácter anual e fan un seguimento anual ou global do mesmo. A maiores na actualidade, en Pontevedra son beneficiarias do RISGA 215 persoas. Esas 2 traballadoras temporais realizan únicamente o seguimento de 40 cada unha. Polo tanto, quedan 135 persoas sen controlar. Por tanto, é outro parche máis. Por tanto, con esta moción o que pretendemos é que o Goberno municipal escoite as demandas dos cidadáns e, sobre todo, as demandas do persoal adscrito ao servizo. E, por tanto, proponemos que prever na primeira modificación de crédito unha partida que posibilite incrementar en 2 máis o número de traballadoras sociais, asumindo como obxectivo a medio prazo a ampliación progresiva hasta chegar a un número de unha traballadora social por cada 3.000 habitantes. Cubrir as baixas por enfermidade, os períodos de vacacións e permiso, así como as xubilacións das traballadoras sociais. Garantir un trato correcto ás traballadoras favorecendo un clima de traballo adecuado. Mellorar o servicio de información e cita previa, así como a organización de horarios, co fin de reducir o tempo de espera das persoas usuarias. E exixir aos gobernos estatal e autonómico o incremento das partidas destinadas ao plan concertado para o desenvolvemento das prestacións básicas de servicios sociais para o ano 2017. Moitas grazas, señora Castro. Señora Rey, ten a palabra. Ciudadanos presentó una enmienda a los presupuestos donde ya nos hacíamos eco de esta necesidad y la presentamos con conocimiento de causa. Es una demanda que parte del servicio. Yo ya, para no extenderme, suscribo cada una de las palabras de la consellera del PSOE. Grazas, moitas grazas. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. Xa se falou bastante, pero nos queremos facer uns apuntes. Aquí na Comisión de Benestar celebrado o martes se nos comunicaba que había 11 traballadores sociais, pero é importante comentar que só 9 están distribuídas en zonas xeográficas, que son as que fan o traballo de atención personalizada, individualizada, directa e de atención ás necesidades coas familias. Das 2 restantes, unha que se encarga do servizo de axuda no fogar, e a outra é a responsable técnica do servicio. Se todo este equipo de traballadores é sociais suficiente, nos preguntámonos por que se solicitaron a través do plan concertado 2 traballadores sociais para facer seguimentos dos itinerarios? Por que no control das listas de espera existen zonas xeográficas como Valdecorvos ou Moutemporreiro? Esta última ten 2 traballadores sociais, pero non está xornada completa. Unha 25 horas e outro 75. E teñen, como media, un mes e medio de espera. Por que a partida de emerxencia social de 175.000 euros para o ano de 2016 non se chegou a agotar na súa totalidade? Cando existe demanda e quedan aproximadamente 17.000 euros pendentes de uso. Por que se teñen que recurrir a contratos de acúmulo de tarefas sistemáticamente para dar saída ao traballo? Para a Marea Pontevedra a resposta é ben sinxela. A falta de persoal técnico de traballo social e unha reorganización de zonas xeográficas para poder ofrecer unha atención de calidade desde un servicio público como son os servizos sociais, garantindo dereitos básicos da cidadanía e que non se estean a producir situacións tan discriminatorias na demora das citas, que en algúns casos poden ir de 15 días a mes e medio, dependendo do lugar onde resida a familia. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Grazas, señor alcalde.
Non podo estar máis de acordo co que aquí expón a señora Castro, concelleira do PSOE, excepto en que as partidas están estancadas, porque cada ano este goberno destina menos cartos no seu presuposto para benestar social. O que está a pasar neste servizo é tremendo, tal como puxen en riba da mesa na miña intervención anterior, aínda que a concelleira do ramo falou de non sei que paranoias conspiratorias. En canto ao punto 6, direilles que ao Concello de Pontevedra se financian actualmente un total de 12 técnicos de servicios sociais a xornada completa a través do plan concertado, transferencias finalistas xestionadas ao abeiro do decreto 99/2012, do 16 de marzo, 11 traballadoras sociais e unha psicóloga. O financiamento deste personal supuxo unha achega económica de 205.194 euros por parte da Comunidade Autónoma ao Concello de Pontevedra no exercicio 16. De acordo cos criterios de referencia para a dotación de persoal dos servicios sociais comunitarios municipais establecidos no capítulo 6 e anexos 1 e 2 do propio decreto 99/2012, que para as áreas urbanas integradas polas 7 cidades de Galicia sinala unha ratio de un técnico por cada 8.000 habitantes, está claro que se cumple de acordo con a normativa vixente e non lle correspondería, en principio, recibir máis financiamento autonómico para personal técnico de servicios sociais. Outra cousa é que o Concello, de acordo coas súas necesidades, non poida reforzar o seu equipo técnico de servicios sociais con cargo aos seus propios recursos. A señora concelleira dixo na comisión da que xa falamos antes que fará unha contratación de acumulación de tarefas de 6 meses e que a persoa que se encarga de levála adiante, que, por certo, é só para dar altas, o resto do traballo seguen a facelo as mesmas, é a única que quero facelo. Eso dixo a miña pregunta de se non podía haber máis traballadoras sociais que se encargasen diso e así repartir o traballo, e non facelo en 6 meses. A súa resposta foi que ningunha quere facelo. Pregúntolle outra vez, señora Fouces, dirixiuse vostede ao resto das traballadoras sociais para saber se querían facelo? Porque non é certo que non queiran. Outra cousa é que vostede non queira que o fagan. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Rodríguez Teso. Señora Fouces Díaz, ten a palabra. Bo día outra vez. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, primeiro de nada. Señora Castro, teño, como queda en acta, teño obriga de decir algo porque senón podemos meter nun lío as traballadoras sociais e o servizo que están a prestar. As traballadoras sociais de atención primaria teñen a obriga de facer os seguimentos do RISGA, a obriga legal de facer os seguimentos do RISGA, de facer os trámites para a petición do RISGA, cando o RISGA é concedida teñen a obriga de facer eses seguimentos. E en esa tarefa é donde se invirte unha importante cantidade de horas laborais das traballadoras sociais. Si se crea un equipo específico, especializado, para que esa obriga das traballadoras sociais de atención primaria sexa feito por ese equipo especializado, o que se está facendo é quitándolle traballo as traballadoras sociais de atención primaria e pasando a desenvolvelo un equipo especializado. Pero nin se lle ocorra decir, como dixo vostede aquí, que as traballadoras sociais acumulaban e así, cando tiñan a veces un espacio libre, facían un seguimento do RISGA, porque iso é absolutamente falso e, ademais, sería unha enorme ilegalidade. E lle garantizo que os servizos sociais de Pontevedra non cometen esas ilegalidades. E sabe por qué? Porque son unhos servizos sociais absolutamente exemplares. Son unhos servizos sociais dos que todos e todas deberíamos nos sentir tremendamente orgullosos e orgullosas. Son unhos servizos sociais que teñen unha elevadísima competencia. As 11 traballadoras sociais que hai, cada unha ten a súa tarefa. Todas atenden usuarios, agás a xefa de sección que non pretenderá
que poñamos a xefa de sección a atender ao público e deixe de facer a tarefa importantísima e eficaz que se fai de xestión das listas de espera e xestión do servicio e reestruturación e intentar bascular o peso do traballo dunha traballadora a outra. É moi importante o traballo que está facendo a xefa de sección, por eso non pode atender ao público. Pero do resto das traballadoras sociais atenden todas, unhas dunha maneira e outra de outra, de maneira que está absolutamente garantido. Se aparecen dúas traballadoras sociais máis contratadas, non van a poñerlles cafesas de máis. Van traballar cas usuarias e cos usuarios de servizos sociais e non se multiplican cual gremlins. Siguen sendo os que son, solo que distribuído entre dúas traballadoras sociais a maiores, que fan un traballo especializado que ata agora estaban facendo por lei e obrigatoriamente as traballadoras sociais da atención primaria. Polo tanto, decirlle que necesitamos urxentemente que se unan ao orgullo que sentimos desde o Grupo Municipal do BNG e desde o Goberno Municipal dos servizos sociais. Únanse, por favor. Non utilicen estes ventiladores, o único que están poñendo en entredito o traballo de todas estas persoas que están traballando arreo, sacando o traballo adiante con unha eficacia e con unha labor absolutamente encomiable e admirable, e que vostedes o único que están con isto é poñendo en entredito. E o respecto de si eu lle dixen a tal, de si querían as horas extra, eu non teño que decir nada. Son a xefatura de servicio e a xefatura de sección a que organiza ese traballo. Como lle vou a decir eu, usted quere isto, quere... Son elas as que dicen, as que organizan a xefatura e son as que deciden o que teñen que facer. E co tema dos orzamentos que seguimos dalle que dalle, na conta xeral, eu convídolles a que traballen un pouquiño, que o fagan. Eu creo que, ademais, eu lle vou dicir unha cuestión, que quede claro, señora Castro. Lle recoñezo a vontade na moción, lle reconozo a boa vontade na moción. O que pasa é que está un pouquiño mal informada e necesitaría o mellor consultar a conta xeral que está colgada no web do Concello cun informe exhaustivo por o equipo de intervención deste Concello, donde di exactamente cal é o peso orzamentario do Concello para os servicios sociais e cal é o peso da Xunta de Galicia. E se quedarán alucinados e alucinadas. Vale? Pero, bueno, de todas maneiras, eu sei que vostede, con esta moción, o que pretende é mellorar os servizos sociais. Eu recoñézolle a boa intención, pero, bueno, eu creo que debería pensar en outra clave e pensar que temos un equipón de primeira división do que estamos absolutamente orgullosos e orgullosas. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Fouces. Señora Castro, ten a palabra. Sí, mira, voulle contestar por orden. En primer lugar, eu non poño en entredito a labor dos traballadores do seu servizo. E máis, considero que son excelente, que teñen unha experiencia profesional increíble, que ten moita sorte. O que pongo é a súa xestión en entredito. Segundo lugar, as traballadoras sociais non poden levar a cabo o seguimento do risco que están facendo esas dúas contratadas, porque non teñen tempo material. O que están intentando facer é, anualmente, e como os usuarios son ser os mesmos, cada vez que pasan por aí, intentar facer unha labor de seguimento, pero por riba, porque non teñen tempo para facer. E se non, e se quere que yo diga a xefa do seu servizo, pregúntelle a xefa do seu servizo a ver como fan o seguimento do risga cando teñen tempo para facelo. Entonces, por outro lado, as 9 traballadoras están totalmente desbordadas. E todo o que teño o contenido desta moción, vou dicirlle que está na proposta que lle fixeron as xefas do seu servizo por escrito no mes de setembro deste ano. Son elas as que din que están sobrecargadas, son elas as que lle din que varias alternativas e opciones para poder levar a cabo para mellorar o servicio e vostede non lle fai caso. Entón, agora sí que vou a terminar dándolle unha recomendación, que escoite os profesionales que ten no seu servizo, porque eles saben moito, porque levan moito tempo. E empece a saber que vostede é política, non é técnica, e, por tanto, empece a facer política e non meterse no traballo dos funcionarios.
Moitas grazas, señora Castro. Señora Fouces, ten a palabra. Repito, para que conste en acta, as traballadoras sociais fan o seu traballo correctamente e non incurren en ningunha ilegalidade. Repito, fan os seguimentos acaídos que teñen que facer e en ningún momento utilizan tempo lixo para atender o traballo que elas teñen que facer. Repito, me consta, non é certo que dice a señora Castro Rei ao respecto e me reitero, por favor, que quede absolutamente claro e que conste en acta. Nada máis, temos o servizo traballando a pleno rendimento e, como digo, estamos moi contentos do que se está a facer. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Sometemos o asunto con señora Fouces, hombre. Ai, Dios mío. É que estaba vendo aquí. Votos en contra da moción. Votos en contra da moción 11. Abstencións. Ningunha. Votos a favor 13. Apróbase por maioría dos membros da corporación. Pasamos ao punto, a ver se non me trabuco desta vez. 12, pode ser? Sí. Proposición do Grupo Municipal do PSOE en relación ao punto de encontro xudicial sito en Pontevedra. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión de Benestar Social ditaminou favorablemente a presente proposición coa única abstención do representante do Grupo Municipal do PP. Moitas grazas, señor secretario. Señora, déalle outra vez aí, señora Castro. Señora Castro, ten a palabra. Sí. Nos presentamos esta moción co fin de que o Goberno Municipal inste a Xunta a que leve a cabo unha modificación integral do punto de encontro en Pontevedra. Como explica a moción, este ten como finalidade servir de canle para o desenvolvemento do réximen o punto de encontro, a finalidade do desenvolvemento do réximen de visitas entre o progenitor no custodio dos seus fillos, nos casos nos que exista unha especial conflictividade, servindo de lugar onde se desenvolven as visitas ou como punto de control das entregas e recollidas dos menores. Pois ben, entendemos que este lugar debe reunir unhas condicións mínimas que garantan os dereitos dos usuarios e que agora non se cumpren. Por unha banda, o local destinado a ser punto de encontro é moi pequeno, como explicamos na moción. E por outra, o persoal contratado para xestionar o servizo é escaso. Está composto por 3 persoas, 2 psicólogas e unha traballadora social, que traballan en quendas de 2, e cuyas funcións, de forma resumida, son controlar as entradas e saídas dos usuarios, os conflitos que nelan podan xerarse, que non son poucos, estar presente no desenvolvemento de visitas de especial conflictividade ou cando se trate de bebés, atender o teléfono e facer informes tanto para o Xunta como para o xulgado. Estas tarefas durante a semana pódense asumir por las 2 traballadoras, pero cando chega o vernes e ata o domingo o seu traballo se cuatriplica. Pasan os fins de semana por ali máis de 200 persoas, o que fai moi difícil esta tarefa, polo que ante a imposibilidade de leválo a cabo tuvo que limitarse o número de usuarios, existindo na actualidade unha lista de espera de 20 familias que están incumplindo unha resolución xudicial firme que obriga a intervención do punto de encontro. Por último, tamén destacamos na moción a inadecuada localización do punto de encontro, xa que está situado na avenida de Vigo, nun lateral do edificio de Sanidade, cunha entrada independente, o que provoca que pola semana a reixa de acceso ao edificio este aberta, pero polo fin de semana habilitalle unha porta lateral que normalmente péchase, polo tanto as traballadoras tenen que salir a abrir, a atravesar o xardín, perdendo tamén tempo e desocupando as súas funcións. A isto se suma a escasez de luz que existe, xa que únicamente hai un farol e tendo que cruzar por unha zona de arbustos ata chegar á entrada e, ademais, tendo en conta que a parte de atrás do edificio é un lugar sen salida, provoca o medo de moitas usuarias que son vítimas de violencia de xénero. Non hai durante a fin de semana tampouco ni saída de emerxencia, porque sería pola zona do edificio principal e tampouco reúne o centro as condicións regulamentarias de accesibilidade. Por tanto, solicitamos que
se inste a Xunta que nos próximos orzamentos, o sea, nestes orzamentos 2017, se contemple o incremento da plantilla do punto de encontro de Pontevedra e se traslade o punto de encontro a outra localización, entre as que proponemos o edificio da Xunta sito na rúa Benito Corbal por ser un lugar céntrico e de amplitude suficiente. Moitas grazas. Entendemos que... Apago. O teu vai, deixa. Entendemos que a ubicación actual do punto de encontro na cidade de Pontevedra polas deficiencias que ten, pola falta de persoal técnico, instalacións, accesibilidade das mesmas das que nos estiveron falando agora, non son as máis axeitadas para seguir prestando un servizo de calidade na atención, coidado e cumprimento dos réximenes de visita dos e das menores por parte dos proxenitores. Nos imos a votar a favor. Pois ahora, ben, pois señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. En canto ao número 1 da súa proposta, señores do PSOE, vexo que teñen vostedes noutra moción que presentan neste mismo pleno emendas ao orzamento da Xunta. Que pasou logo? Que non consideran vostedes isto coa entidade suficiente como para leválo nesa moción? Na que demostran que o único que lles interesa é o cemento? Bueno, pois agradecemos que consideren logo, como dixo o noso portavoz na súa intervención, que consideren que os orzamentos da Xunta para Políticas Sociais son os acaídos. Que pasou, que sei que non se falan entre vostedes para coordinar as mocións, ou tampouco penso que será tan difícil porque son 3, non, en fin, pero bueno. En canto ao aumento de persoal, a finais deste ano remata o contrato coa empresa Eulen e volverá a salir a licitación. Nese intre, si se estima que efectivamente é necesario o aumento de persoal, así irá no contrato como acaba de pasar co punto de encontro de Santiago na súa nova licitación. En canto ao punto 2, din vostedes que se traslade a Benito Corbal por ser un lugar céntrico. Sei que o edificio de Sanidade non está céntrico. É unha pregunta que me xorde. Vostedes gobernaban co BNG ata onte e dicían que en Pontevedra todo estaba cerca, dai o metro minuto. Que pasou? Que ao deixar o goberno xa non van vostedes neste tan socorrido medio de transporte e por iso xa non lles parece tan céntrico. Non hai tanto tempo que se fixeron obras neste edificio cunha importante inversión por parte da Xunta de Galicia e de aquí a que estea rematado o edificio de Benito Corbal habería que velo. Si hai falla de luz, como vostedes dixeron, ou outras deficiencias, lóxicamente haberá que arranxar eses problemas. En fin, nos imos a absternos pola exposición que acabo de facer, porque tampouco queremos que pola nosa culpa non se leve adiante a moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Teso. Señor García Lejísima, brevemente. Brevísimamente, porque me están agardando os netos para xantar, entonces que máis que a min desexar erguerse canto antes. Ben, anunciar que imos votar a favor, é que veñen os venres a sentar. Imos votar a favor desta moción únicamente, teño 3 e 2 en camiño. Vale. Xa está. Imos votar a favor desto e únicamente, non sei que escoitei dos orzamentos que eran boísimos os da Xunta de Galicia, pero na moción anterior que acabamos de aprobar, no punto 6, parece que di exixir ao Goberno estatal e autonómico o incremento das partidas destinadas ao plan concertado da prestación social. Ben, algo que escoitei me parece decir sobre estes... En canto ao resto da moción, estamos de acordo. O único, pedimos, supomos que a señora Castro ten moita fe respecto ao punto 2, respecto ao de Benito Corbal,
este concelleiro non tanta fe en que se podan trasladar canto antes. Pero, bueno, desexamos que sexa o antes. Nada máis e moitas gracias. Sí. Se non hai máis intervencións, gracias, señor García Lejísima. Sometemos o punto a votación. Votos en contra? Ningún. Abstencións? 7. Votos a favor? Calquera sabe, agora, 23. 22 menos 7 son 15, non? Mais ou menos. 17. 17, 24, máis un que falta 25. 25 que? Pero 25 xa sei que somos. O problema é os que votamos. Eso. 14. Vale, 14. Ala, despois contamos. En todo caso, claro, faltan nos a xente. Somos 20. Somos 22. 22 menos 7 deberían ser 15, pero bueno. Vale. Eu creo que son 15, pero bueno. Eu creo que botei as contas eu, ben. Pero como xa me queren engañar... Sí, son 15, joder. Son 22 menos 7, 15. O PP 7, 22, 15, todas. Matemáticas. Bueno, pasamos ao punto número 13 e é proposición do Grupo Municipal de Marea de Pontevedra a propoñer ao padroado do centro asociado a apertura dos xardíns do centro de Monteporreiro a cidade. Señor Mato ten a palabra. Este foi, sí. A proposición de Marea Pontevedra determinouse na Comisión de Mobilidade, Infraestructura, Obras e Servizos favorablemente coa abstención do Partido Popular, do Grupo Municipal do Partido Popular. Ben, Monteporreiro é o barrio máis poboado de Pontevedra con insusto atraso moitas veces, pero en atención a esa densidade de poboación, as distintas administracións foron dotando de servizos. O Centro de Saúde, o Instituto Luís Seoane, o CEIP Marcos da Portela, a Galiña Azul, o Centro Cívico, etc., cos que se ían reparando carencias históricas. Desde 1987 acolle as instalacións do Centro Asociado da UNED, na bella finca de Villa Buenos Aires, con 22.000 metros cadrados, dos que a planta do edificio ocupa a 7ª parte. Nas case 2 hectáreas restantes salientan árbores centenarias de gran porte, moitas delas exóticas. Conforman, en definitiva, un dos espazos arbóreos máis valiosos do noso termo municipal e o paradoxo é que, sendo de titularidade pública, permanece valado e non é accesible, contra o que é común nos recintos universitarios en todo o mundo. Esa limitación sortearíase coa habilitación dunha porta de acceso que poida pecharse durante a noite, como ocorre en Madrid, co Retiro ou en Londres con moitos dos seus parques. En todo caso, manteríase a barreira que limita o acceso de vehículos a únicamente os autorizados polo centro. Dado que con esa simple medida podería ese espazo de Monteporreiro converterse nunha privilexiada zona de lecer da veciñanza, dado que o Concello colabora desde a súa creación con este centro da UNED dun xeito decisivo, en orzamento de 2017 a partida para o seu sostemento é de 134.000 euros, e dado que o alcalde de Pontevedra é membro da Xunta de Goberno do Padroado que o rexe, o Grupo Municipal de Marea Pontevedra propón que o alcalde leve á próxima reunión da Xunta de Goberno do Padroado da UNED a proposta de abrir o xardín do centro de Monteporreiro uso público. Iso iría acompañado do encaixe no orzamento xeral do Concello dos gastos ocasionados polas obras necesarias e máis pola busca dun acordo negociado entre as partes para o mantemento posterior do recinto en condicións axeitadas. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Núñez. Facemos intervención, señor Señedas, o botón. Señor Vara Torres, ten a palabra. Sí, moi bo día. Non me resisto a facer unha referencia ás palabras do señor Fernández. Don Tino, como di o señor Meijón, xa que fixo unha alusión á miña persoa, é para deixalo ben tranquilo de que este humilde concelleiro e deputado vai exercer con firmeza, con rigor, o seu labor de defensa dos intereses deste Concello de Pontevedra, da súa provincia, en perfecta sintonía e colaboración co grupo do BNG, e porque, ademais, temos unha organización sólida e cohesionada, porque está construída con firmes e fortes pontóns.
Vostede recomendaríalle que se preocupase máis pola súa casa. Non se está arrombada, a súa non sei. Desde logo, penso que debería gastar máis enerxías en ordenar a súa. E con respecto a esta cuestión, efectivamente, Monteporreiro é un barrio que foi experimentando un proceso de mellora nos seus equipamentos, nos seus servizos, nos seus espazos verdes. É un barrio, creo que nestes momentos, modélico, exemplar, tamén polo dinamismo social, polo compromiso de moitas persoas que están facendo dun barrio moi avanzado. Poño por caso a situación, por exemplo, do ensino público, que é obxecto de moitos recoñecementos e premios. E tamén no que ten que ver coas zonas verdes. Vostede fai aquí referencia a unha serie de equipamentos e servizos e non menciona, por exemplo, a creación dun gran parque público de alrededor de 100.000 metros cuadrados que está, o do Miradoiro, que está xusto lindante co Parque da UNED. Con respecto aos xardíns da UNED, xa comunicamos na comisión en outras ocasións que houbo xuntanzas coa dirección da UNED, que é partidaria deste uso público das instalacións, que houve ali mesmo xuntanzas do Consello do Barrio, onde todos os colectivos, coa presenza da directora da UNED, escoitaron da súa voz a súa máxima implicación e colaboración para facer isto realidade. Tamén o Padrado da UNED tratou esta cuestión e é partidaria desto. Entón, non hai ningún problema, a non ser o que sería a concreción das medidas para facer realidade esta proposta. Nós, en principio, non somos partidarios de alterar a configuración da finca e do seu peche, pero sí de que se permita o acceso e de que se sinalice convenientemente para que todo o mundo coñeza que é un parque de uso público, e despois teríamos que poñer de acordo entre o Concello e a UNED para a dotación dos equipamentos e do mobiliario necesario e en que medida o Concello pode asumir algunhas tarefas de mantemento que xa fai agora, por exemplo, no que ten que ver coa conservación das árbores, por exemplo, do arborado. Por lo tanto, a nosa posición é completamente favorable con respecto a esta proposta do Grupo da Marea. Ben, por lo tanto, de acordo, sometemos o asunto a votación, votos en contra da moción ningún, abstencións ningún. Non te vía, vale. Pois o sinto, usted perdón. Pasaches a palabra a Vara sen o turno da... Vale, bons días a todas e a todos. Paréceme unha osadía que o señor Luís Rei, as mareas de Podemos, hoxe, xusto aquí, que estamos votando a aprobación dos orzamentos, traia justamente unha moción onde pide que incluya nos orzamentos unha partida aos orzamentos de Donald Trump, como vostede os calificou e como vostede os votou. Paréceme eso, unha osadía, que o mesmo día que están votando os presupostos que contou co apoio das mareas de Podemos, vostede traiga unha emenda para os propios orzamentos. Pudo habelo feito antes, non o quiso facer. Todos, máis ou menos, sabemos o que sucedeu o xoves pola tarde nas sedes de Marea. Sigue aí caladiño, sigue sin disculparse sobre a calumnia e a injuria que votou sobre este grupo. Señor Luís Rei, nós non temos inmunidade parlamentaria e a injuria que fixo antes estamos esperando neste grupo as súas disculpas inmediatas. Podía ser, vostede dixo antes, un oxímeron, pero o que aquí encontramos é un pleonasmo, señor Rei. Vostede facendo unha emenda aos presupostos que vostede apoiou. Increíble. E, por outro lado, gostaríamos que nos aclarase, falando dos presupostos de Donald Trump, insisto, como vostede os calificou, que nos aclarase se en Lourizán va a haber un centro cívico novo, como dixo a súa compañeira. Creo que o bono de Demetrio estarás entrando agora, e podía dicir agora onde vai a ir ese centro cívico novo en Lourizán, tal como a señora Moreira afirmou aquí neste pleno. Nada máis e moitas gracias. Para alusión xa estuvo ben. Eu quere contestar? Sí. A mí me parece que está fora de lugar isto, pero bueno, en todo caso, se quere contestar o señor Rei, conteste. Señor Rei, ten a palabra. Bueno, ben. Parece que se inaugura un tempo novo aquí no Concello, no que o enemigo do Partido Popular das eléctricas son as mareas de Podemos, non sei. Por outro lado, os orzamentos, supoño que todos os estudamos con atención, inclúen partidas das que se poden detraer fondos para recursos para unha obra que non debería significar un gasto
insostible para o Concello de Pontevedra, nin que fixese que descadrasen as contas. Sobre o de retirar o dos sobres, bueno, pois podo retiralo, de todas maneras, os que retiraban os sobres eran outros. Agradezo os grupos que amosaron o seu apoio xa na comisión a esta proposición, que vai en beneficio de todos os cidadáns, singularmente dos que viven no barrio de Monteporreiro, pero tamén de todos os demais de Pontevedra. Moitas gracias. Moitas grazas. Entón, sometemos a votación. Non sometemos ainda, xa me perdín. Non. Xa sometemos? Non. Votos en contra da moción, ningún. Abstencións? Sí. Votos en contra. Eu non sei se... Eu quero comunicarlle ao Partido Popular que xa nunha padronato aprobamos que este aberto. Está aberto. Outra cousa que vai a xente ou non, pero aberto está. É dicir, non poden entrar os coches, pero as persoas poden entrar ali e sobre o mantimento que iramos ou non estamos facendo, porque unha non ten un duro para facelo. Por lo tanto, estamos facendo mantimento, estamos facendo o cuidado, pero de todas maneiras que apareza como algo públicamente ou como algo conocido para que se saiba como un acordo, a mí me parece espléndido. Non sei se é necesario facer obras ou non, pero digo que votar en contra deso, lles aviso de que é así como un pouco incongruente cando o patronato da UNED xa votou a favor. Non, pero eu lle informo, hombre. Vale. Eu era con toda a boa intención, non... Bueno, polo tanto, votos en contra 7 do Partido Popular, abstencións ningunha, votos a favor, agora sí que non me equivoco, 15... non, tamén vos estedes vos. 15. Non, 15 non. 14 porque marchou Vicente. 14 a favor e 7 en contra. Bueno, pasamos ao punto seguinte. Ratificación da súa inclusión por urxencia e protección no seu caso da proposición do Grupo Municipal Marea Pontevedra instando o Goberno a impulsar a elaboración dunha ordenanza municipal específica de protección animal. Hai que aprobar a moción. En todo caso, doulle a palabra ao señor Rei Núñez. Ben, esta moción presentouse de xeito coordinado co inicio dunha recollida de asinaturas da Asociación Animalista Libera no portal change.org, que xa recolleu preto de 17.000 sinaturas e que está próxima a rematar a campaña. E para que non suceda como co caso da moción das vivendas turísticas, pedimos que se vote favorablemente a urxencia do debate hoxe aquí disto. Se non votamos, e máis, pois sometemos a votación. Votos en contra da urxencia, ningún. Abstencións, ningunha. Votos a favor, 21. Apróbase por unanimidade. Ten a palabra o señor Rei Núñez. Galicia conta desde 1993 cunha lei de protección de animais domésticos e salvaxes en cautividade que regula a convivencia, posesión, utilización, exhibición e comercialización de todo tipo de animais e que no seu artigo 11 obriga aos concellos a recoller os animais abandonados e retelos ata que sexan reclamados, acollidos ou sacrificados. Os concellos das principais cidades galegas foron completando esa normativa coa aprobación das súas ordenanzas específicas. A Coruña e Ferrol fixo en 1997, Vigo en 2000, Santiago en 2003, Lugo en 2005 e Ourense en 2010. O certo é que en Pontevedra temos, desde 2013, un bando de lembranza das obrigas dos posuidores de animais domésticos, con 6 puntos, nos que se insiste na prohibición de maltrato, o cal, por certo, inclúe os envenenamentos de cans e de gatos ou de calquera outros animais. Mas tamén é certo que o noso Concello carece da súa propia ordenanza e iso fai que na actualidade se detecten eivas. Por exemplo, a ausencia dunha normativa específica que recolla a protección dos animais e vai a máis alá dos mínimos que marca a lei galega. A ausencia dun servizo de recollida e dun protocolo de atención de animais abandonados, extraviados ou sen dono coñecido,
que é unha problemática que ven denunciando a Policía Local en diversas ocasións, como consta no escrito registrado o 12 de xaneiro deste ano. A ausencia de campañas de sensibilización sobre a protección, cuidado e abandono de animais, ou o incremento ano tras ano de animais abandonados dos que se fai cargo unha entidade sen ánimo de lucro que os palleiros. Entendemos, por tanto, conveniente impulsar a elaboración dunha ordenanza municipal específica de protección animal e convivencia en cuxa redacción deben participar os servicios municipais correspondentes, pero tamén as asociacións protectoras de animais como Difusión Felina ou os propios palleiros. Por iso traímos ao Pleno esta proposición para que pedimos o apoio dos demais grupos. Moitas gracias. Moitas grazas. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Señores da Marea de Podemos, o Grupo Municipal do Partido Popular, a diferenza de vostedes, estamos aquí para defender os dereitos dos cidadáns, de todos. Por iso, e como dixen, a diferenza de vostedes, imos votar a favor desta moción independentemente de quen a presenta. E direilles que esta concelleira que lles fala asinou a petición que Libera lanzou en change.org moito antes de que vostedes a convertiran nunha moción. Estamos totalmente de acordo con todos os puntos que nela se mencionan. Este concello ten moitas eivas en canto ao tema dos animais. Xa no mandato pasado, este grupo, esta concelleira, presentamos ao Pleno unha moción solicitando un parque para cans digno que se houbo votado en contra polo goberno bipartito do BNG-PSOE, alegando que non había cartos. Vergoñento, porque concellos moito máis pequenos, como o veciño concello de Soutomaior, ten xa dous e de importantes dimensións. A necesaria ampliación das instalacións da protectora, que estaba proxectando no mandato 2007-2011 a concelleira socialista daquela, Celia Alonso, e que quedou en nada no contubernio das negociacións para a formación do goberno bipartito do 2011, como outras moitas cousas para Pontevedra. É necesaria esa ordenanza e moitas cousas máis en canto á protección animal neste Concello de Pontevedra. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Teso. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, boas tardes a todos e a todas. A preocupación polo benestar animal é unha cuestión que foi, obviamente, crecendo na sociedade actual. A función que cumpren os animais domésticos modificouse moito na actualidade coa que cumprían en outras épocas históricas e hai moitísima legislación, tanto de ámbito estatal como de ámbito galego, no que se recollen as obrigas ao respecto dos animais e tamén é certo que cada vez que se regula sobre estas cuestións, fundamentalmente a nivel de Estado, acaban tendo novas responsabilidades os concellos. Desde o grupo de goberno entendemos que polas modificacións que estivo habendo fundamentalmente na sociedade se deberá elaborar esta ordenanza e apoiamos, polo tanto, esta moción. Señora Teso, paréceme moi ben que apoie todas as iniciativas que favorezan os cidadáns, pero os cans, os gatos e tal, aínda son animais. Hai que apoialos, obviamente, hai que protexelos, hai que cuidalos, non se lles pode maltratar, nin envenenar, nin asesinar. A única dúbida que eu teño agora, neste momento, recoñezo que é unha dúbida persoal, é, unha vez eliminado polo Papa o limbo, a onde van? Moitas grazas. Ben, sometemos o tema a votación. Votos en contra da proposta, ningún. Abstencións, ningunha. Votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Proposición do Grupo Mixto Ciudadano relativa á instalación de todos os edificios públicos de cambiadores para bebés en aseos de maneira indistinta e sen discriminación ninguna. Está dictaminado. Señor secretario, ten a palabra. Dictaminouse na Comisión de Benestar Social favorablemente coa abstención dos representantes do Grupo Municipal do BNG. Señora Rei, ten a palabra. Grazas. Esta moción pretende que non se sigan manteniendo mensajes sexistas en los organismos. Los pequeños detalles nos llevan a seguir diferenciando roles en función del sexo.
Si bien es cierto que hemos avanzado en políticas de igualdad, no es menos cierto que obviamos señales que hemos aceptado como normas impuestas y que no dejan de ser marcadores de desigualdad. La realidad con la que nos encontramos de manera habitual es que los cambiadores de bebés se encuentran siempre en los aseos femeninos, como si la crianza de los más pequeños y de las más pequeñas correspondiese únicamente a la madre. Si no logramos adaptarnos a la igualdad en tareas cotidianas, difícilmente lograremos una sociedad moderna e inclusiva. Los cambiadores de bebés son una herramienta sencilla, fácil de aplicar, de muy bajo presupuesto y para la cual no es necesario hacer modificaciones estructurales en los edificios, pero a cambio lograremos que se garantice la igualdad sin preferencia de un género sobre otro. Por todo ello, nuestra propuesta de acuerdo es instar al Concello de Pontevedra a promocionar la instalación en todos los edificios públicos de cambiadores para bebés en aseos de manera indistinta y sin discriminación alguna, realizar una campaña de concienciación en el sector privado para que apoye esta iniciativa e instar a la Administración provincial y autonómica para que realice los cambios oportunos en los edificios oficiales. Muchas gracias, señora Rey. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. Un concello que non para de promocionarse como amable coas persoas e como modelo de cidade debe facilitar tamén os medios que permitan unha igualdade real nos cuidados e atención das crianzas, poñendo medidas reais como esta de conciliación e corresponsabilidade da crianza dos nenos e nenas. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Puentes. Moi bo día, boa tarde xa a todos e a todas. Nos imos votar a favor da moción, parecenos totalmente a caída e é certo que o problema fundamental entendemos que está na hostalaría, fundamentalmente, aínda que, bueno, bo que a administración pública, que neste caso os edificios institucionais, pois dean exemplo e doten aos seus baños, ao menos a un deles, de instalacións deste tipo. En todo caso, sí que nos gustaría tamén, e se pode facer en futuras mocións, que se instase ao Goberno galego a introducir na normativa de locais de hostelería precisamente este tipo de cuestións que redundan en igualdade, por suposto, en comodidade para os pais que temos que cambiar cueiros e tamén, por suposto, en calidade e mellora de servicios que os locais de hostelería presten unha parte importante da poboación que son os nenos e nenas. Nada máis. Moitas grazas. Algúna outra intervención? Señor González Carballo, se lle dá o botón, doulle a palabra. Gracias. Non, eu para decir que vamos a votar a favor, pero en todo caso non entendo por que se excluye a administración estatal. Quer dizer, por que non pode poñer instar a administración provincial, autonómica e estatal a que realice os cambios oportunos nos edificios oficiais e na normativa vixente. Son esas dúas modificacións. Creo que non altera e enriquece a moción. Problema. Por parte da autora da moción, por lo tanto, sométese o asunto a votación con esta incorporación estatal e normativa vixente, que ten sentido. Votos en contra da moción, ningún. Abstencións, tampouco. Votos a favor, 21, se non diminuímos máis. Sí, que estamos aí. Bueno, pasamos entón a mocións urxentes. Hai algunha moción urxente? Non hai ninguna moción urxente. Control e seguimento do goberno local, dación de conta da contestación da Consellería de Sanidade de acordo adoptado no Pleno do Concello polo que se aprobou a proposición do Grupo Municipal do PS de Gámez relacionada coa elaboración do protocolo de atención integral para nenos e nenas que padecen diabetes en Galicia. Damos conta da contestación, que supoño que xa terán ustedes todos. Preguntas? Alguna pregunta? Non hai ninguna pregunta. E un rogo que me conste, había un rogo do Partido Socialista sobre a Avenida de Compostela. Señora, no. Eu o que tiña no borrador era sobre a Avenida Compostela, pero retiran o da Avenida Compostela e o fan outro. Señora Castro, ten a palabra. Sí, bueno, este rogo é relativo ao estado das beirarrúas na Rúa Gorgullón.
Se unha persona accede camiñando a rúa do Gorgullón, atópase que al ir por a beirarrúa vanlle a resultar bastante complicado. Isto cando vas en cadeira de rodas ou levas un carriño de bebés xa é prácticamente imposible. Por canto no primeiro tramo nos atopamos cunha beirarrúa rota, con ausencia de baldosas en varios lugares e que fai que empurrar a cadeira ou o carriño sexa verdadeiramente dificultoso. O problema incrementase na metade da rúa, momento en que a beirarrúa desaparece. Entón, sustituída por asfalto, cuestión que aproveitan algúns condutores para utilizar ese espacio como aparcadoiro. En ocasión, fanse 2 e ata 3 filas de coches, que obrigan o caminante, o peón, a camiñar polo propio asfalto, co perigo que iso supón. Para incrementar o risco, nesta zona non existen ni pasos de peóns, nin siquiera ningún dispositivo de calmado de tráfico, polo que moitos vehículos se utilizan como atallo para evitar o atasco que faise na rúa Eduardo Pondal. Entonces, pasan a bastante velocidade. Por último, o alumeado nesta rúa tamén é escaso e a luz é inadecuada. Supoñemos que o Goberno municipal é coñecedor desta situación e da indignación veciñal pola inseguridade que están sometidos mentras en cambio, outras zoas cercanas e máis están constantemente sendo mimadas por obras e aquí quedou a rúa a medias. Temos algunhas fotos dos que se pode ver perfectamente o estado da beirarrúa según baixas por aquí, a beirarrúa esquerda sería, e como aquí, por exemplo, xa non hai nin beirarrúa. Por tanto, rogamos o Goberno que adopte as medidas necesarias para reparar os desperfectos das beirarrúas do Gorgullón e executar as obras de ampliación da beirarrúa nos tramos no que non existe, así como pintar pasos de peóns necesarios para garantizar a seguridade das persoas ou tamén instalar algún elemento de calmado de tráfico na mesma. Moitas grazas. Tomamos nota da petición da señora Castro. Señora Beigón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Moi brevemente. El siguiente ruego hace referencia a que en la calle Castelao de Pontevedra, de la cual yo también soy vecino, hace ya tiempo que se han retirado los contenedores de basura, produciéndose grandes molestias a todos los vecinos que allí viven al verse obligado a tener que trasladar la misma a las calles colindantes. La Ley 7/1985 de 2 de abril, reguladora de las bases de régimen local, dispone en su artículo 26.1 que el municipio deberá prestar, en todo caso, los servicios de alumbrado público, recogida de residuos, limpieza viaria, etcétera, etcétera, y demás servicios básicos. Conforme dispone el artículo 25 de la citada norma, es competencia del Ayuntamiento prestar cuantos servicios públicos contribuyan a satisfacer las necesidades y aspiraciones de la comunidad vecinal. Por ello, es obligación de este Ayuntamiento el dar la solución al problema que afecta a los vecinos de esta zona. Para respaldar esta petición, habrá en mi poder escritos de varias comunidades de vecinos, están aquí, son concretamente los portales 1, 3, 5 y 6, que reclaman exactamente que, por favor, se acuerde dar el trámite oportuno para que se repongan dichos contenedores, ya que su falta provoca un deterioro de la calidad de vida de los vecinos de la zona al tener que ir buscando por las calles colindantes, como ya dije, un contenedor que no esté lleno para depositar las bolsas. Muchas gracias y les ruego que atienda la petición. Muchas gracias.